Ben, imos dar comezo á sesión ordinaria correspondente ao mes de novembro, 28 de novembro. Aprobaríamos a acta 14-2019 que se celebrou o 31 do 10 do 2019. Algo que dicir da videoacta? En principio non. Votos a favor, logo a aprobación da acta. Queda aprobada por unanimidade. O punto segundo sería a aprobación da acta número 14, de acción de conta das resolucións da Alcaldía e actas da Xunta de Goberno. Serían as correspondentes do 1 do 10 do 2019 ao 31 do 10, do 842 a 996, e a acta da 19-20 das sesións ordinarias do 3 do 10 de 2019 e do 17 do 10 do 2019. E pasaríamos ao punto 3 do orden do día, que é a aprobación inicial do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Rianxo. Ten a palabra a primeira tenente de alcalde, que é a voceira da Comisión Informativa que abordou este tema. Boa noite a todas e a todos. De verdad, levamos o xoves 21 de novembro pasado á Comisión e ali expuxose o punto que agora temos que traer ao Pleno. Polo artículo 7 da Lei 3/2007 do 9 de abril, os concellos, establece que os concellos corresponde aos concellos elaborar e aprobar os plans municipais de prevención e defensa contra os incendios forestais e despois integralos nos plans de emerxencias municipais. Este concello está adherido ao convenio de colaboración suscrito entre a Xunta de Galicia, a FEGAN e SEAGA en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais, para o establecemento dun sistema público de xestión da biomasa nas faixas secundarias. Inclúe o estar adheridos a este convenio pois a posibilidade de que nos axuden, nos presten asistencia técnica e apoio aos concellos para a tramitación dos procedementos de aprobación dos plans de prevención, delimitando faixas e de execución subsidiaria da súa competencia. Con data 5 do 11 de 2019, recibimos neste Concello o Plan Municipal de Prevención e Defensa que traemos hoxe para a súa aprobación inicial. Despois desta aprobación inicial, terase que marcar un período de 20 días para que este a exposición pública, donde se publicitará no tabloiro do Concello, en outras vías. O que nos interesa é que a xente coñeza que realmente hai unhas, entre outras cousas, neste plan, uns planos onde están situadas as faixas secundarias, que son competencia do Concello de ver que estean correctamente xestionadas. E correctamente xestionadas quere dicir que non teñan nesas propiedades especies arbóreas pirófitas, que son os piñeiros, os eucaliptos e as acacias, e tampouco pode haber matorral. Entonces, nese período de 20 días, vai a estar exposto. A xente ten que vir, a que non coñeza, a miralo, porque hai un período de alegacións onde pode haber un erro, onde non haxa recollido todo o que pareza que ten que estar dentro das faixas secundarias ou das vías que sean da nosa competencia. Despois desta exposición pública de 20 días, haberá que mandalo á Xunta, porque a súa aprobación definitiva debe de ir precedida de un informe preceptivo vinculante da Dirección Xeral competente en materia forestal. Como dixen antes, no artículo xa dixen, anunciei onde iban a ser publicitados, pero aquí vou a especificar máis, porque o di nesta declaración que levamos na Comisión. E di que os plans municipais serán aprobados polos plenos dos concellos, previa información pública. A tales efectos, o documento publicarase na páxina web do Concello de Rianxo, estará a disposición do público en xeral nas dependencias da Casa Consistorial do Concello de Rianxo. Todo iso sin perxuízo de outras fórmulas de difusión do documento que se consideren necesarias e oportunas para garantir o seu xeral coñecemento e posibilitar a achega de alegacións.
Por todo isto dito, porque realmente é importante que a xente sexa consciente do que supón o feito de que non se cumpla o que estamos obligados, quería facer fincapé en que as persoas propietarias das zonas que estean dentro desas fanxas de protección teñen a obriga de ter ben xestionada, como dixen, libre de especies pirófitas, no suposto de que iso ten que ter feito ou ten que estar feito antes do final do mes de maio de cada ano. No suposto de que se incumpla isto, a Administración competente enviará comunicación de advertencia con un prazo de 15 días naturais e se non se atende, pasarase a execución subsidiaria repercutindo os custes nas persoas responsables, por suposto. Entón, agora paso a dar lectura aos acordos que se propón ao Pleno. Primeiro, aprobar inicialmente o Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais no Concello de Rianxo, elaborado polos técnicos competentes da entidade, pola Empresa Pública de Servicios Agrarios Galegos S.A., SEAGA, de data de setembro de 2019. É remitido a este Concello en data 5 de novembro de 2019, ao abeiro do convenio de colaboración suscrito entre a Xunta de Galicia, a FEGAM e SEAGA en materia de prevención e defensa contra os incendios forestales para o establecemento dun sistema público de xestión da biomasa nas faixas secundarias, convenio ao que está adherido este Concello. Segundo, someter o Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Rianxo ao trámite de información pública polo prazo de 20 días hábiles a contar dende a publicación do correspondente anuncio no BOP da Coruña a fin de que as persoas que o desexen poidan formular as correspondentes alegacións, observacións ou suxestións. Terceiro, publicar o Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Rianxo na páxina web do Concello de Rianxo, quedando, así mesmo, a disposición do público en xeral nas dependencias da Casa Consistorial do Concello de Rianxo. E cuarto, dar traslado do presente acordo xunto coa documentación completa do plan, unha vez rematado o período de información pública, coas alegacións que, no seu caso, se tivesen presentado á Dirección Xeral de Ordenación Forestal da Consellería de Medio Rural aos efectos da emisión do correspondente informe preceptivo e vinculante previo á aprobación definitiva, que di no artículo 16.3 da lei, non sei como se chama esa lei, pero bueno, debe ser a lei de incendios. Nada máis. Cidadáns. Eu vou votar a favor porque hai que acabar con esta lacra dos incendios, esperando que non volva a repetirse o que pasou este ano. E tamén creo que para iso tamén é necesario unha política de concienciación. Ten a palabra o voceiro de Rianxo en Común. Nós tamén imos votar a favor o plan. Celebramos que dunha vez por todas se trouxera esta cuestión ao pleno. Se non recordo mal, coido que foi en decembro de 2017 cando trouxemos unha moción para que se redactara este plan, e daquela, penso que fora o pleno anterior, o sea, o pleno de novembro, polo tanto, hoxe cumplense 2 anos, tamén trouxemos unha moción para que se creara un Consello Forestal. Non se fixo, esperamos que se poida facer nos próximos meses, pero, bueno, sería un foro interesante de estar constituído no que este tema se podría tratar e outras cuestións que están na orde do día do pleno de hoxe, nada máis. Nos vamos a votar a favor tamén delo. Temos totalmente claro de que este plan, por resumirlo nunha frase, diríamos que é totalmente necesario porque os incendios, cando de verdade se apagan no inverno, non é no verán. Eso está totalmente claro. Despois tamén nos gustaría que este plan, que o contemplara o Concello desde o punto de vista de que fora un plan para integrar dentro do que é un PEMO, porque consideramos que neste Concello non hai un PEMO, non hai un plan de emerxencias municipal. E, lógicamente, este grupo municipal entende de que ten que ir vencellado este plan con un plan como é un PEMO, un plan de emergencias municipal, que ao mesmo tempo está integrado dun plan
territorial, o Platerga, que é o plan director, para que vaya todo encadenado, dende a prevención, dende a loita contra os incendios, así como dende un Platerga a posibilidade contemplada nos distintos niveles de incendios, ademais das interaccións con outros departamentos, xa sean de outros concellos autonómicos, supraautonómicos, estatales, o que seña. Todo canto sea por loitar con esta lacra. A noso voto é a favor. Queres intervir? Sí, bueno, o Grupo Municipal do BNG vai apoiar a proposta, por suposto, como xa manifestou na Comisión de Urbanismo e de Obras. E decir que ahora aclarará e estenderá máis o alcalde, decir que o plan que ahora aprobamos previamente o propio Concello xa estaba traballando e de feito está ultimada a redacción do plan que complementa este de protección e que vai centrado o que é a protección das franxas secundarias. Nos entendemos que este é un recurso de xestión importante, é un recurso sobre todo normativo que de alguna maneira vincula aos particulares a colaborar tamén no que a xestión correcta das masas forestais, polo menos naqueles aspectos que poden poñer en risco pois bens e mesmo poboación. Entón, entendemos que é un recurso necesario, por suposto que é necesario máis recursos e máis medios. Outro é o convenio para levar a cabo as propias limpezas que está ofertada a través da Consellería por SEAGA, non? Pois unha empresa que efectivamente leva a cabo o que aquí se propón de limpeza das franxas. Entón, nós vemos lo necesario e compartimos en que quizás efectivamente hai que englobar este plan de prevención dos incendios forestais nun plan máis amplio de emerxencias do Concello. Pero, bueno, entendemos que é necesario e que é necesario que traballemos tanto desde o Concello, desde os particulares e tamén, desde logo, desde a Xunta de Galicia, non? Para poder, dentro das comunidades de montes tamén, pois para poder efectivamente conseguir unha xestión do monte que non sexa ameazante aos bens e á xente. Nada máis. Sí, eu quería salientar efectivamente a existencia dun traballo máis amplo a cargo da Concelleira de Medio Ambiente de entón, Adelina Cés, que reunírase tamén coas comunidades, é dicir, que fora un procedimento participativo e tal. A idea estaba prácticamente rematado ou tal, a opción de ir con este documento que entendo pois é semellante, pois é que foi elaborado e por razóns de funcionalidade elaborou unha empresa que vai executar boa parte das tarefas de xestión e nese sentido pois se pode dar máis axilidade ao que é a aprobación a xestión, pero que hai un traballo feito importante con anterioridade, incluso en algún momento manexaron para este propio plan a propia cartografía que lle facilitou o Concello de delimitación. Mágoa que non villera antes porque teríamos non pagado ou renunciado a ter prácticamente 2 plans completos de incendios e avanzar en algún dos outros que nos piden, como ese PEMU ou como poder ser o plan de inundacións ou como hai moitos plans que tamén están vindo e que eu creo que sobardan a capacidade dos concellos en boa medida e benvida sexa pois a colaboración que haxa. Por outra parte, o Concello é un Concello tremendamente colaborador coas institucións superiores, nomeadamente a Xunta, no que é o traballo alrededor dos incendios, como o teñen declarado, e como hai, neste momento, 2 parroquias nomeadas de interese prioritario, que foi un pouco o desencadeante a que puidéramos entrar dentro dese acordo a dispoñer do plan, que senón igual tiñamos que estar aprobando a día de hoxe o plan municipal elaborado con anterioridade. En todo caso,
eu creo que están sentadas unhas bases que buscamos teñan rapidamente a súa marxen de manobra e funcionen oficialmente como Plan Municipal de Prevención e poñernos a traballar nos outros plans. Pero, insisto, houve unha liña de traballo operativa da Concellería de Medio Ambiente coas agrupacións sociais e os grupos municipais incluso da anterior corporación para ter tamén un plan municipal. Agora, ven este da Xunta, que digo, por razóns de operatividade, efectividade ou porque probablemente sexa máis fácil que a súa aprobación e entrada en vigor ao estar avalado directamente pola propia Consellería se haga, pois é o que impulsa a adoptar este acordo, que efectivamente se somete á exposición pública desde este momento. Visto o sentir de todos os grupos, pois votamos, votos a favor do acordo. Ben, pois quedaría aprobado por unanimidade o plan e que siga o seu camiño tal como está explicitado nesta proposta do Pleno. Ben, pasaríamos agora ao debate das iniciativas que teñen a ver coas mocións e o apartado de mocións, non? Entón, a primeira é moción para a defensa de igualdade de trato entre as parellas de feito. Antes de iniciar a defensa e o sistema de aprobación, primeiro defender a urxencia e despois defender o que é a moción, o texto da moción en sí, quería indicar que boa parte das mocións se fará así constar oportunamente en cada unha delas. Algúna delas ten máis carácter de rogo e debería ser tratado como rogo e non como moción. Por tanto, algunha conleva determinadas documentación administrativa e determinados acordos previos que non figuran na propia moción presentada e que deberían ser obxecto dun traballo administrativo previo. Farase constar que, efectivamente, algunha destas mocións que vamos debater e se cabe aprobar, pois teñen o carácter de declaración de intencións, de declaración de traballo, pero que deberán, para que teñan, por así decirlo, a súa entrada en vigor, deberán ser obxecto con posterioridade dun traballo administrativo que a sustente. Cando moviliza recursos, cando moviliza expedientes, cando conleva algún tipo de achega ou de aprobación por parte de propietarios, veciños, etc., algunha desas mocións vai ser necesario que se contemple ese carácter de alguna maneira de declaración de intencións previo a dispoñer de todos os documentos que permita que a moción poida ter a súa efectividade real, non? Quero facelo constar porque está sendo obxecto de debate e foi obxecto tamén de algún informe por parte da Secretaría que é necesario clarexar este punto. A moción como declaración, pero que necesita, seguramente en algún caso, así o faremos constar, de apoio administrativo que sustente que esa moción poida convertirse nunha realidade e pase a ser algo que se poida executar por parte deste Concello. E dito isto, pasamos a debater a primeira, que é a moción para a defensa de igualdade de trato entre as parellas de feito. Ten a palabra a voceira de Cidadáns, primeiro para sometelo ao tema de urxencia e despois para defendela. Vale? Entón, empeza logo defendendo brevemente a urxencia. A ver, urxencia non, pero hai tempo que dixeron que para mandar as mocións que iban con tempo. Entón, xa está mandado de principios de mes. Vamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia. Dona Sara María Resúa Patiño, portavoz do Grupo Municipal Ciudadanos de Rianxo, conforme ao amparo disposto na Lei 7/1975 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local e o Real Decreto 2568/1989 do 29 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico de Entidades Locais, somete a consideración a pleno da Corporación para o seu debate e aprobación se procede da seguinte moción. Moción para a defensa da igualdade de trato entre as parellas de feito e os matrimonios no acceso á pensión de viuvez.
Actualmente estás a dar en España unha situación de grave desequilibrio entre cidadáns que deciden contraer matrimonio e aqueles que optan por registrarse oficialmente como parellas de feito. Esta situación está xerada polas deficiencias que a actual legislación en materia de parellas de feito leva en canto aos requisitos de acceso á pensión de viuvez. A decisión de formar parella de feito inda conleva importantes diferenzas en coberturas e protección. O Real Decreto Legislativo 8/2015, polo que se aproba o texto refundido de la Lei General de la Seguridade Social que regula o dereito das parellas de feito a ter acceso á mencionada pensión, no seu artigo 221, incluye as condicións que as parellas de feito deben cumplir para poder acceder á pensión de viuvez. Entre os mesmos, impónse a necesidade de que ditas parellas estén constituídas por un período mínimo de 5 anos. De igual xeito, establécese que os ingresos económicos do membro da parella sobrevivinte non alcanza durante o ano natural anterior ao falecemento o 50% da suma dos propios e dos do causante no mesmo período, ou 95% no caso da existencia de fillos. Ao valorar os ingresos, a lei non ten en conta a situación do sobrevivinte ao momento da morte, se é permanente ou de carácter simplemente circunstancial, co que únicamente se teñen en conta os ingresos do membro que sobrevive nun período determinado, o ano anterior ao falecemento, convertendo a situación en completamente inxusta para quen opta por este tipo de unión de parellas. No caso concreto no que non se cumplen estes dous últimos requisitos, só se recoñecerá o dereito á pensión de viuvez cando os ingresos do sobrevivinte resulten inferiores a 1,5 veces o importe do salario mínimo interprofesional. Se ben, esta última cláusula establecese nun intento de salvaguardar a pensión nos supostos de necesidade económica, a intencionalidade final da norma non é tratar de garantir un mínimo vital, senón a de evitar desprotección da familia ou producirse unha reducción dos ingresos por mor do falecemento do cónxuxe. Os requisitos señalados supoñen unha clara vulneración do artigo 14 da Constitución, por medio do cal proclámase o principio da igualdade. A pensión de viuvez ten unha natureza contributiva, da que a persoa que se beneficia polo que cotizou o cónxuxe en vida. E por ese motivo, ao igual que ocorre nos casos dos matrimonios, que unha persona que ostente o dereito á pensión pode compatibilizala cas rentas do traballo, non tendo sentido que estableza condicións máis gravosas ás unións de feito. Os acordos. O primeiro, instar ao Goberno de España a modificación dos correspondentes preceptos do Real Decreto Legislativo 8/2015 e a todas aquelas normas relacionadas con el, para equiparar os dereitos no acceso á pensión de viuvez das parellas de feito co dos matrimonios civís. E o segundo, instar ao Goberno de España a que nun prazo máximo dun ano aprobe un proxecto de lei de parellas de feito, polo que se incorpore no Código Civil unha regulación do réxime da parella de feito aplicable a todo o territorio nacional, así como que se incorpore as modificacións oportunas noutras normas para evitar calquer tipo de discriminación xurídica das parellas de feito fronte aos matrimonios, por razón do seu estado civil ou da naturaleza ou formalidade da súa relación de convivencia, cando concorren o resto dos requisitos que se establecen en cada caso. Nós imos votar a favor da proposta. Partido Socialista. A nos parecenos que realmente as persoas teñamos que ser todas iguales dende a legislación, dende os legisladores deben de facelo sempre que, bueno, que sexa necesario, pero parecenos que no segundo punto o prazo máximo dun ano parecenos impoñerlle a axenda moi... Entonces, se retira a temporalidade, pois podemos votar a favor. Partido Popular. Nos vamos a votar a favor na mesma línea cos mesmas puntualizacións que faz Carmen, o sea, exactamente o mesmo. Se quixera retirar o prazo máximo Sí. dun ano. Si nos Bénega. tamén con mesmo... Sí, no, o BNG tamén apoia e un pouco tamén recolle o que propón Carmen, a portavoz do PSOE, de que os prazos, efectivamente, o prazo dun ano mellor non é suficiente, pero estamos de acordo en que haxa un trato igual independentemente de si se opta por matrimonio ou si se opta por parella de feito.
E parecenos adecuada a proposta, a moción. Nada máis. Entón, en vistas ao tema de a unanimidade, retira esa parte do prazo máximo dun ano. E quedaría o acordo sin esa disposición. Instar ao Goberno de España a que aprobe un proxecto de lei de paredes de feito. Vale? E o segundo. Vale, entón, que? Sí, entón pasamos a votar, visto un pouco a declaración de todos. Votos a favor, quedaría aprobada por unanimidade. Ben. Moción de apoio a iniciativas de carácter laboral. Volvo, comentar o tema que referenciei antes de debatir a moción, de que este é o caso dunha delas, ten como requisito determinados acordos de tipo económico que exista a suxerencia de que sexa tratada como rogo. En todo caso, está no seu dereito en debater isto e posicionarnos, pero que conleva unha parte de disposición que vai exigir que haxa un informe municipal antes de que poida entrar en vigor. Vale. Entón, aclarado isto, pasamos a debater primeiro. Ratificáis a... Sí, a urxencia. Sí, ratificamos a urxencia. Votos a favor. Queda ratificado. Procedo xa a expoñer, non? Ou hai que facer referencia a esa advertencia? Non, en principio é só facela constar. E a recomendación, sí, de que fora como rogo para que... tal. Pero, bueno, en principio... Claro, non sei se... a ver que está, se entra a debatir. Vale, entramos a debatir. Dai. Ben, pues procedo a expoñer, entón. Nos últimos anos en Rianxo vimos sufrindo unha perda constante de tecido empresarial e comercial. Esta situación é enormemente preocupante e urxente e necesario revertela canto antes, xa que cada ano que pasa se prolonga esa sangría, as consecuencias socioeconómicas que supón agrávanse. Segundo os datos do Instituto Nacional de Estatística, Rianxo tiña no 2018 24 empresas menos que as registradas 6 anos antes. Tiña 615 no 2012 fronte ás 591 que se registraron no 2018. E foi o único municipio da zona, tendo en conta os municipios de Boiro, Dodro, Padrón, a Pobra do Canamiñal e Ribeira, que o ano pasado, no 2018, tiña menos empresas das que tiña no 2012. En concreto, no relativo ao sector do comercio, transporte e hostelería, fago referencia sempre a estes tres sectores porque é a maneira na que está recollido no Instituto Nacional de Estatística e son os datos que están accesibles. No relativo a estes sectores que mencionaba, a perda de empresas é notablemente máis dramática. Dende o 2012 até o 2018 desapareceron en Rianxo un total de 43 empresas deste sector, é dicir, unha perda do 13,83%. A diferencia do que decía antes, durante o período temporal sinalado, todos os concellos da zona, os antes mencionados, experimentaron unha perda de empresas dos sectores comercio, transporte e hostelería. Porén, Rianxo foi o que máis perdeu. Superou en máis de 20 o segundo nesta clasificación e en máis de 30 o terceiro e o cuarto. De feito, Rianxo perdeu tantas empresas destes sectores, 43, como dixen antes, como Boiro, Pobra do Canamiñal, Dodro e Padrón xuntos. Reverter esta situación require do compromiso de todos, dos traballadores e traballadores do propio sector, que podemos dar fe que responden con ilusión e vontade de sumar cando son convocados para buscar solucións para esta problemática, require indubidablemente do compromiso de todas nós, veciños e veciñas de Rianxo, e require do compromiso do Concello. Non vamos a entrar en cuantificar nin en valorar as actuacións do Concello nesta materia. É certo que neste asunto as competencias dun goberno municipal son limitadas, pero é certo que observamos nos últimos anos que o goberno rianxeiro ven amosando unha certa inacción neste asunto. Vexamos algún exemplo. A comezos da legislatura pasada xa se falou longamente da posta en funcionamento do espazo de coworking no noso Concello. Durante a campaña electoral, previa ás municipais de maio, este tema tivo tamén un protagonismo, mas cando imos cumprir 6 meses dende a toma de posesión do alcalde, este tema segue dormindo o sono dos xustos. Tamén na legislatura pasada, nomeadamente na sesión ordinaria do Pleno da Corporación, celebrada o día 5 de xullo do 2018, aprobouse cos votos favorables do Partido Socialista e do BNG unha proposta de Rianxo en Común para a creación dunha liña de axudas
chamábamoslle daquela microcréditos, destinadas a emprendedores, que tiveron o obxectivo de fomentar e apoiar as actividades de carácter empresarial que se estimaran de interese para o municipio. Esta proposta, que ademais foi recollida en algúns dos programas electorais de varios grupos da corporación fai uns meses, debe de estar acompañando o espacio de coworking no seu descanso. O contexto non mudou moito e a situación das empresas segue empeorando. O que sí que mudou foi o goberno, que agora conta cunha ampla maioría para levar a cabo as cuestións que estime oportunas neste ámbito. Un goberno cunha dedicación exclusiva na área de desenvolvemento local, comercio e emprego, polo que pensamos que non sacar adiante dunha vez por todas estas cuestións pendentes non se justifique. Por todo o anterior, o Grupo Municipal de Rianxo en Común solicita os seguintes acordos, paso a lelos. A implantación dunha liña de axudas, seguindo o modelo descrito na proposta aprobada na sesión ordinaria do Pleno da Corporación celebrado o 5 de xullo de 2018, a disposición das persoas que teñan unha idea de carácter empresarial, que terá que ser convintemente avaliada e estudada por un equipo adecuado de alrededor de 5.000 euros. Este importe será devolto nun prazo máximo de 5 anos a xuro cero. E o punto segundo, posta en funcionamento do espacio do coworking con necesaria aprobación do regulamento de taxas e de uso. Nada máis. Voceira de Cidadáns. Eu vou votar a favor, que, como dixo o voceiro de Rianxo en Común, hai que favorecer na medida do posible que as poucas empresas que quedan no Concello non morran, e favorecer a creación de outras novas que den o impulso necesario para que Rianxo saia adiante. Voceira do PSOE. Respecto do traballo que está a facer o grupo de goberno respecto da promoción do emprego, do comercio local, pois ao mellor non estamos facendo reunións cos interesados, porque realmente estamos aínda na fase de diagnose e facendo comunicacións con outras institucións que poden axudarnos en propostas que axuden aos comercios que neste momento temos e animen, teremos que buscar outras medidas, por suposto, animar a que outra xente se anime a montar un negocio en Rianxo. Creemos que hai determinados factores que non só depende de cartos e que iso é un traballo moi laborioso como calquera proceso de concienciación. Estamos moi preocupados e tamén temos que preocuparnos por Rianxo, pero temos que mirar tamén arredor. Esas cifras serán certas, que non o dubido, pero vemos que en todos os sitios están tendo problemas co comercio. Entonces, eu creo que temos que buscar a unión, que cada un aporte o que da súa man poda facer, os interesados que neste momento loitan por ter o seu negocio aberto, nós por facerlles unha coyuntura ideal ou que facilite propostas que a xente de fora, incluso daqui, pois se quede no pueblo e consuma. Entonces, gustaríame tamén decir que ten unha dedicación exclusiva que se dedica a isto, pero tamén se dedica a outras cousas máis, téndelo por seguro. E respecto das axudas que se propoñen aquí, pois sí, sería ideal, podría ser unha medida, pero, ao mellor non é esa, como dixen, non me preocupan que os cartos non se encontran tamén fácil, pero non me preocupan só os cartos, senón outras cousas que pasan por a concienciación e cambiar as dinámicas deste pueblo e da xente que vivimos aquí. Respecto do espacio de coworking, pois sí que existe e está en proceso de modificación, onde quedou algunhas eivas e de a elaboración, por suposto, do regulamento das tasas de uso. Non podemos dicir en breve, pero estamos traballando. En canto antes haberá que poñer en funcionamento eso, porque realmente será unha experiencia donde en Rianxo, ainda que sean 4 puntos, pois donde se podería ofertar e xente que neste momento teña idea de emprender, como dicimos, o importante é que teñas unha idea boa, que esa idea responda. Tamén me gustaría facer fincapé en que contamos con un orientador laboral que todos os días da semana pois ten entrevistas con persoas de Rianxo que buscan emprego ou que queren mellorar o seu, e que el tamén está recollendo donde ve posibilidades ou que a persoa parece que pode ter unha idea boa ou un espírito de emprendemento, pois axúdalle, orienta na búsqueda de novas, quer dizer, aportacións de subvencións que lle axude económicamente, máis o plan de empresa,
É dicir, temos, ainda que non se vexa moito nin o resultado sexa, hai que ir, eu creo, como unha gota a gota, facendo un buratiño, nada máis. Voceiro do Partido Popular. A ver, por onde empezo? Está encendido, sí. Nos, verdadeiramente, lógicamente, todo canto sean iniciativas que dinamicen o comercio, veñan desde outras formacións políticas, como veñan desde o Concello, como veñan da Asociación Rianxeira de Empresarios, como veñan dos propios comerciantes, sempre as teremos a ver, lógicamente. Se fala moito do espacio coworking. Vamos a ver, un espacio coworking, pois vale, pois nós tamén o entendemos, tamén se falaba moito dun viveiro de empresas. Un viveiro de empresas témolo aquí en Rianxo, que era onde antiguamente xogaban os nenos o axedrez, ou me parece que ainda xogan agora. Cantas empresas fan uso dese viveiro de empresas? Evidentemente. Quen fai uso delo? Está facendo alguén? Vamos a generar un novo espacio denominado coworking, donde vai a ser o mesmo, estamos falando do mesmo. Bien. Coworking é o que fan tamén os nosos nenos xogando desde a casa, conectados co seu micrófono, e a través de outros nenos establecen puntos de encontro, coworking digitalmente ou de alguna maneira nunha nube que todos conocemos hoxe en día e da que todos facemos uso. Un espacio coworking tamén é o que ten o propio Concello. Non somos nós aquí os que vamos a defender a actuación do goberno neste sentido, pero vamos a poñer un pouquiño tamén por a nosa parte de sentido común o que materializa habitualmente dentro do Concello, que a Diputación, que a Xunta de Galicia e tal, iso tamén se pode denominar como un espacio coworking virtual. Todo elo é benvido? Pois sí. Todo canto se faga desde todos os partidos, asociacións e demais? Pois sí. Que a situación no pueblo é mala? Pois verdadeiramente, pois sí que é mala. Ten unha solución a corto, medio plazo? Non. De quen depende? Básicamente do empresariado. Nos poderemos facilitar espacios, poderemos generar expectativas, poderemos generar ilusión, pero verdadeiramente creo que ningún dos que estamos aquí ten unha variña máxica para decir isto vai a solucionar pasado mañá. Entonces, está ben que saquemos conclusións e que divaguemos sobre este tema, pero efectivamente coincidimos contigo, Carmen, coincidimos contigo, Julián, en que lógicamente fan falta accións, fan falta cartos, farán falta recursos, farán falta petar a moitas partes, pero tamén fai falta implicación por parte de todos os empresarios, comerciantes, persoas, hosteleiros, alugueiros, todo o mundo que se implique nelo, porque senón, verdadeiramente, non sei a idea que teredes todos vos, pero nós, desde o Grupo Municipal do Partido Popular, o temos claro, a línea que vamos a ter continuista daqui, o que nos decían os compañeros que redactaron o Peixón o día daquela reunión, que daqui ao ano 2035, pues vamos a encontrar unha situación de prácticamente descenso de habitantes neste Concello se non se remede, e nada máis. A favor? Pois claro que sí, Xulián, claro que vamos a votar a favor delo, porque é unha iniciativa máis que pode axudar ao comercio e ao desenvolvemento do Ayuntamiento, nada máis. Voceiro do BNG. Bueno, digamos, a moción ten dúas partes, o que é a parte explicativa ou expositiva e a parte de propostas ou de conclusións. A respecto da parte expositiva, a ver, eu creo que non se fai xustiza tendo que asumir que todos, tanto grupos políticos, grupos de goberno, como mesmo o Concello, pois ten que asumir, digamos, críticas. Eu creo que non se fai xustiza na imaxe que se traslada, porque se traslada unha imaxe negativa da actividade económica dos rianxeiros e rianxeiras todas, que creo que non é eso o que está a ocurrir. Efectivamente, hai unha situación nuns determinados sectores que é máis negativa, pero que é máis negativa a nivel xeral, pero, por outra parte, hai sectores a nivel de Rianxo que son punteiros, pois a nivel textil, a nivel do mar, non? Do que o das bateas, quer dicir que hai aspectos nos que somos punteiros como Concello e creo que iso temos de que dar valor. E temos de que dar valor para ter tamén estima de como rianxeiros somos capaces de
artellar solucións económicas para os nosos problemas. Que hai problemas que non damos resolto? Sí, bueno, e teremos que pouco a pouco mirar como resolvelos, pero trasladar unha imaxe tan negativa, eu creo que nin é xusta, nin é obxectiva, nin axuda, non axuda a todos. Tampouco é, na miña opinión, xusta a imaxe que se traslada do traballo do grupo municipal, da corporación, do grupo municipal e da corporación. Aquí houve obradoiros, actividades de formación, encontros con comerciantes e, digamos, un nivel de apoio importante. E iso creo que hai que recoñecelo. Que se requiere máis esforzos, por suposto, pero que non houve esforzos, eso non se corresponde ca realidade do que houve. Houve esforzos de formación a nivel tecnolóxico, de ferramentas tecnolóxicas, a nivel de posta en marcha de iniciativas de emprendemento, a nivel de obradoiros, a múltiples niveis que eu agora tampouco lembro. Quero dicir que trasladar unha imaxe tan negativa é dicir que nós temos que asumir que se pode mellorar e facer máis esforzo, por suposto, pero que non se fixo nada, eso non é a realidade, porque sí que se está facendo, e sí que se está apoiando, e máis que se poda apoiar, non? Quer dizer que estas imaxes tan negativas, están ben cara aos medios de comunicación, pero que estamos trasladando unha imaxe de Rianxo que é un pobo inactivo, non é certo, eso non é certo. É activo, e nós somos activos, e todos nós, non? Eso no que ten que ver ca exposición, eu creo que non é xusta. E despois, no que ten que ver coas propostas de acordo, hai unhas propostas que conlevan a uns compromisos económicos que eso debe ir pola canle correcta, que é a través das comisións e dos estudios económicos correspondentes e esta proposta económica que é de colaboración e de axuda ás iniciativas de emprendemento tamén terá que reflexarse nun regulamento, nunha proposta de regulamento, polo menos unhas bases de regulamento, non? De dicir, isto como se arbitra, como se fai? Entón, neste sentido, nós, de todas maneiras, e coa valoración que expusen, valoramos a preocupación que se transmite, pero o que entendemos é que isto debe ter máis sentido de rogo, no sentido de grupo de goberno, os grupos que estamos no goberno, valorade a iniciativa esta que hai aquí de aportar apoio económico ás iniciativas de emprendemento e os dous grupos de goberno iniciarían e, en conxunto coa corporación, concretaríamos como facer. Pero ahora mesmo, claro, aprobar isto sin saber se temos capacidade económica, como se levaría a cabo, eu creo que non é moi procedente. O sea que nós o que pedimos é que se transforme en rogo e despois, por outra parte, o de emprendemento, o da posta en marcha do espazo de emprendemento, xa se está traballando neso, xa hai iniciativas concretas, pero tamén temos que ter en conta que o emprego é competencia da Xunta de Galicia e nós aí tamén nos atopamos con atrancos e con problemas, é dicir, nós para dispoñer recursos económicos en determinadas iniciativas temos que ter competencias, senón advírtesenos económicamente que non podemos. Eso tamén é importante. Entón, por eso fai falta tamén facer esa valoración, ese estudio de viabilidade. Entón, en conclusión, a nós parecenos ben a preocupación, pero o que nos parece que isto deberá ter é o sentido dun rogo. Estúdiese a posibilidade do apoio económico e sigas impulsando o espazo
de emprendemento. Eu creo que, e o Bloque nese sentido aceptaría, digamos, que se trasladara ese rogo e que se, non? Si se propón como propostas para aprobar, o Bloque non vai a apoialo porque non temos capacidade nin elementos para aprobar isto. Nada máis, moitas gracias. Mais, efectivamente, incidir na visión negativa que se expón. Non se fai ningunha mención, por exemplo, cos niveis de desemprego no Concello desde o ano 2018, no período mencionado, temos os mellores cifras de desemprego, xa non desde o ano 18 a 2012, sino incluso habría que remontarse ao ano 2009 para que encontráramos unha situación do emprego en Rianxo pois dese nivel, non? E iso tampouco se menciona. É dicir, que efectivamente é posible que haxa menos comercios, pero hai máis traballadores e traballadoras de Rianxo empregados por conta allea, seguramente, en empresas, pois igual non son efectivamente daqui, pero en algunhas daqui pode ser, porque esas cifras non se falan. Aquí as empresas máis importantes é probable que teñan neste momento unhas cifras de emprego superiores pois a do ano 2009, incluso desde 2009 en adiante, antes, niveles previos da crise. Pero que ademais tamén hai unha idea tamén pequena nos desde o primeiro momento apostamos e fomos dos primeiros concellos en declararnos Concello Emprendedor, en Concello de Fomento das empresas. Como ese concello, ou eso posibilitou, entre outras cousas, que podamos estar falando porque se fala de iniciativas laborais. Nós tamén entendemos iniciativas laborais, pois tamén a creación de emprego e a formación, como é a creación de escolas Obradoiro. En este sentido, levamos 3 escolas en 2 anos, 3 escolas Obradoiro en cooperación coa Xunta nos últimos 2 anos. O Aveiro de ternos declarado concello con beneficios fiscais para as empresas, concellos emprendedores. 3 obradoiros en 2 anos. Despois, falamos do parque empresarial. O parque empresarial está dando, pouco a pouco, nos apostamos desde un primeiro momento en que había que promocionar o parque empresarial. Un parque que as parcelas non son do Concello, que son unha parte pequena da Xunta en unha parte máis grande do Estado, pero ainda así nos facemos campaña de promoción para a instalación de empresas, facemos campañas en prensa, debatemos coas diferentes xestoras, hasta 3 ou 4 xerentes pasaron pola SEA, que é a empresa que é dona do parque empresarial, buscando efectivamente que se instalen empresas. Que non están todas as que queríamos, seguro, pero que neste momento hai compradas 26 empresas, 26 parcelas, vale, 26 parcelas, quedan 28, vale, pero estamos a punto de equilibrar iso, cando se empezou de cero. Cando empezamos, seguramente, a andaina, non había ningunha instalada. Pois agora hai 26 parcelas compradas. Que nos gustaría ter 100 compradas? Bueno, xa nas hai. Tamén o plan xeral expresa esa vontade de ampliación do propio parque, pero hai 26 parcelas compradas. 26 parcelas. E agás unha ou dúas con proxectos a piques de abrir. Nos últimos anos e medio temos o tanatorio crematorio que abrirá a Xiña, temos a empresa Proacer, que vai abrir a Xiña, temos unha licenza de obra dada nas últimas xuntas de goberno a unha empresa de fora, Renovat Noia. Hoxe acordaron tamén a creación de outra empresa e outra venta na xerencia da Xunta de 40 empresas, perdón, na xerencia da SEA de 40 traballadores e traballadoras, iso no último ano e medio. É dicir, efectivamente, non hai 100 empresas que están vindo aquí, non, pero hai 26 cando partíamos de cero. Entón tamén hai que defender, e a nosa aposta polo parque empresarial foi sempre unha aposta importante, porque un espazo de coworking que é moi importante, pois teñen 4, 5, 6 postos, pero que esta empresa, a que hoxe sale a referencia na Xunta, vai traer 40 postos de traballo. É dicir, minusvalorar a instalación de empresas no polígono, como parece que ás veces, cando falamos de emprendemento e falamos de necesidade de impulsar o traballo no noso Concello, e que ignoremos que hai un parque empresarial que hai que impulsar e que hai que traballar por el para que se instalen as empresas e que o que hai pois non importa, pois claro que importa, que son 26 empresas, 26 parcelas compradas. É dicir, que é humilde, sí, que non naceu no mellor momento dos posibles dentro da crise, tamén, pero contro, hai que darlle o seu valor. E sobre todo porque se en algún momento hai a sorte e temos a fortuna de que se instale unha empresa potente de conserva ou unha empresa potente exterior, pois estaría estupendo.
Pero que empresas exteriores son estas dúas que acabo de mencionar. A Renovat é unha empresa de Noia que se ven instalar aquí para ampliar. Potel é outra empresa de fora que se ven aquí. E hai que valorarlo tamén. O sea, que empeza a dar os seus froitos que non só empresas de Rianxo se trasladen ao polígono, que está ben, porque ali teñen todos os servizos. Pero tamén hai que valorar que empresas do exterior, pois por fin empecen a apostar, aínda que sexa pequena empresa, que empecen a apostar tímidamente, aunque sexa, polo noso concello. Se digo, son 4 iniciativas e 4 empresas que van a abrir no polígono no último ano e medio. Hai que valorarlo, porque é fundamental tamén, eu creo que para o sistema que estamos a falar. Volvo a insistir nas escolas obradoiro que se fixeron, pero é que ademais hai un traballo que se fixo, a nada que se vai ali, é que parece que estamos querendo reabrir nos plenos ordinarios os debates que se dan nas eleccións e volver a falar de que si ten ou non ten. Ali hai un espazo de coworking que necesita a súa apertura, que ten eivas. Unha delas, o falamos, e está pedido tamén o orzamento para solucionalo, que é o tellado, que nos pediron. Mira, para que isto empece a funcionar ten que ter un teito independiente, porque inicialmente se pensou que podría servir como uns espazos diferenciados, pero sin que estuveran cubertos pola parte de arriba. Dixéronos, non, mira, mellor, foi unha indicación que se nos deu, desde xente que está interesada en establecerse ali, necesario que haxa máis intimidade, máis un pouco máis de intimidade para poder desenvolver a actividade empresarial. Bueno, pois hai pedido un orzamento para que veña a instalarse ese equipamento. Pero existe boa parte da infraestructura, está tabicado, están divididos os tabiques, está encaminhado. E ese, eu creo que unha vez tamén nos poñemos de acordo que pode ser un sitio útil, pois tamén é bo sabelo, que pode ser un sitio útil a Olativa do Mar e o espazo de coworking que ali se empezou a xestar, empeza a funcionar. Nun primeiro momento chegou a negativa da Xunta, por esta lei da modernización e racionalización que había que pedir permiso para abrir calqueira tipo de equipamento. Pois chegou un primeiro momento a negativa da Xunta. E, máis, teremos que enfrontarnos a esa negativa cando teñamos o regulamento ou cando saquemos iso. Porque hai unha lei que non se derogou aínda, a ver se deroga, que di que eses espazos o reserva aquela administración que ten competencias, en este caso é a Xunta de Galicia. Pois hai esa negativa. Que hai que superala, sí, pero bueno, que non se pense que son atrancos menores, que a xente lle parece que é chegar, abrir, encher e poder facer ali a actividade. Non é así, é bastantes veces máis difícil. Pero eso, mencionar o equipamento, mencionar tamén as actividades que se están facendo en cooperación con Deloa, da que formamos parte. Ten feito talleres, ademais, con unha empresa de solvencia e de referencia no sector da formación en materias de empresa e de pequena empresa e de asesoramento de empresas, como é a Escola de Organización Industrial ligada á Universidade de Vigo, que ten dado formación para a creación de empresas, formación especializada en creación de empresas verdes e de fomento da artesanía, formación especializada nos eventos musicais e na organización de eventos musicais. Esa formación se deu e foi xente de Rianxo, buscando ser pequeno empresario nese ámbito. E foi xente de Rianxo. E se lle levou a iniciativas de éxito, festivais en Bilbao, actividades ligadas ao que é Zara, o Emporio Zara. Pois estuveron ali, tendo ese traballo. E seguimos formando parte de Deloa. Houbo cursos relacionados coa hostelería. Houbo un debate con empresas de hostelería e turismo, donde saíron tamén. Houbo momentos de reflexión e de debate, de discusión, como ustedes teñen tamén os seus propios debates coa hostelería de Rianxo ou co comercio de Rianxo. Xa houbo traballo previo tamén aquí, de reunión coa xente, para que deran tamén a súa opinión e ter unha liña de traballo que facer. E ese aino, que se vai volver a reabrir, que se vai volver a encarar, pois desde o goberno, efectivamente, da man tamén da Cámara de Comercio de Santiago, con que tamén se está intentando establecer unha liña de colaboración e un acordo para dar formación, para dar asesoramento directo ás empresas, porque ali tamén teñen un espacio de coworking funcionando. É dicir, hai un traballo feito que de ninguna maneira aparece reflexado aquí, porque efectivamente o que se busca coa moción é defender pois a toma dese acordo, pero non pode ser así e nin pode quedar así. É moi difícil despois levantar as cousas,
Porque se queda a imaxe de que este é un pobo que non se move, que este é un pobo que non ofrece recursos, que non ofrece alternativas, que non dá, que non ten futuro, ao final ninguén invirte diso. Porque se eu me encontro con alguén que me di, bueno, Rianxo está morto, non invirto en Rianxo, non invirto en Rianxo. Entón, quero dicir, de alguma maneira hai que buscar tamén xenerar certo optimismo de que as cousas poden mudar e que hai elementos para cambiar. E, sobre todo, que hai tamén iniciativas e traballos e boas cousas que están pasando e que poden mellorar. E xa digo, e eu quero rematar así, que é necesario, efectivamente, apostar tamén polo parque empresarial como lugar de referencia. Para nós é fundamental porque resolve e traerá, efectivamente, pois uns indicativos a niveis de emprego, a niveis de creación de empresas, de capacidade tamén de xenerar recursos para o Concello, da man de imposto de actividades económicas, etc., que son importantes. E hai que defendelos, e hai que intentar que ese polígono que hoxe ten 26 parcelas ocupadas, 28 desocupadas, que vire as tornas. Pero que en 9 anos foi quen de pasar de 0 a 26. Dividide e veremos que efectivamente nos encantaría que fora a marcha moito maior, pero que tampouco é para pensar. Hai concellos ou parques empresariais onde non se está implantando apenas ninguno. As cifras de Rianxo, para a empresa que xestiona iso, equivoque ou non se equivoque, porque aquí xa digo, Xunta e Goberno do Estado son os donos do que poden ter ali, están facendo e saben e apostan polo polígono de Rianxo porque pensan que é un dos polígonos con futuro e que avanza paseniñamente, pero que está avanzando. Non acontece así noutros polígonos prácticamente baleiros de outros moitos sitios que están máis preocupados polos outros. Cada quen se preocupa polo seu e nós nos preocupamos polo noso, evidentemente, pero que pasamos de 0 a 26 parcelas compradas. E que a nada que haxa unha pequena vaga positiva de compra de parcelas, temos que estar empezando a pensar na ampliación que está prevista no plan xeral. É a realidade. O que non pode pasar é que, cando chegue ese momento e haxe unha empresa que se queire instalar, digamos, non, tes que esperar. Estas cousas hai nas que planificar. E a día de hoxe hai 26 empresas que xa compraron. E boas parte delas xa están con idea de abrir o seu proxecto, cando non xa está aberto. Entón, quero dicir que eu creo que deberíamos tamén cambiar de alguma maneira o discurso para facelo bastante máis favorecedor e recoñecendo os problemas, buscar tamén as solucións de outro xeito. Conclúo tamén dicindo o problema que hai, que nós temos do informe, teríamos que ter o informe na man por parte de intervención para a posibilidade de ter eso para que o puderamos apoiar directamente, cousa que nos gustaría. Se non pedimos a conversión en robo, senón non podemos votar a favor da iniciativa por responsabilidade co informe que dispoñemos desde Secretaría. Respondo, entón. Aproveito para, bueno, na resposta aproveito para mencionar algunhas outras cousas, non centrarse no goberno. Sí, non pretendía que a miña exposición dar esa imaxe tan tremendista que me sinalan, senón máis ben, bueno, aludía ás cifras. As cifras evidentemente son negativas e a todos nos producen malestar e tristura. Aludía a elas máis ben por chamar o que citaba tamén a exposición, por chamar ao compromiso evidentemente do goberno e de quen ten responsabilidades de goberno agora, pero tamén ao resto da corporación, ao propio sector e en definitiva a toda a veciñanza. Máis que nada falaba desas cifras por ofrecer ese contexto e bueno, chamar a concienciarnos de que ese compromiso é necesario, non por pretender dar esa imaxe tremendista e digo para que así conste. No relativo á proposta de convertilo en rojo, penso que non podemos estar de acordo porque, vamos a ver, a moción, aínda que cambie un pouco a exposición, a moción, como dicía, é prácticamente a mesma que presentamos en xullo do 2018. Eu entendo que dende xullo do 2018 até agora
houve tempo para facer eses informes e levar a cabo ese procedimento administrativo que agora din que é necesario facer. Dito isto, digo tamén que esta moción que se presentou en xullo de 2018, insisto, nos mesmos termos dos que agora se presenta, foi aprobada cos votos favorables do PSOE e do BNG, sin ningún tipo de reparo como agora se pon. Por tanto, non entendo por que si agora. Entón, penso que podemos seguir adiante, esperar a eses informes e será cuestión de traballala nas comisións pertinentes, evidentemente, como todas as propostas que se fan nos plenos, pero, bueno, nos pensamos que debemos seguir adiante con esta moción. Ben, eu entendo que, efectivamente, de acordo co informe, nós non vamos votar a favor da moción. Ademais, hai algunha cousa que, efectivamente, non necesitamos que a moción nos impulse ao funcionamento do espacio de coworking, porque xa se está traballando nel, e, de feito, non o abeiro da moción, senón se está traballando, xa se fixo antes esa primeira impulso, creación deses espazos de coworking, e xa digo, se está valorando a mellora dese espazo antes de sacalo definitivamente co seu regulamento. Hai un avance tamén dun borrador funcionando, por tanto, entendíamos que non ofrece nada diferente do que efectivamente foi a moción do 2018 e que, a súa vez, pois tamén estaba feito tamén ese espazo de coworking antes, o que pasa que non está rematado, e esa é a situación. A idea é rematalo e sacar inmediatamente ese regulamento. E a liña de axudas haberá que valoralo no ámbito do orzamento, de aprobación e posibilidade durante os orzamentos de que se poida realizar algún tipo de actuación niso. Existen a día de hoxe tamén axudas por parte de outras administracións que desde Deloa ou desde o empresariado tamén local se está informando, da orientación de empresas, do orientador, tamén de recursos disponibles sin necesidade de que sexa un recurso municipal, de que poidan acollerse a outro tipo de subvencións. Esa información estáse dando por parte do orientador laboral que ten o seu lugar de traballo precisamente nun dos espazos da propia aula activa. É dicir que, en esa idea que se está, entón, nós non vamos votar a favor. Que intervir a secretaria. Pido a palabra para intervir solamente para facer unha aclaración respecto ao tema das mocións. O que se orientaba por parte da alcaldía foi con recomendación de secretaría, no senso de que, por exemplo, neste caso, o que sería a implantación de línea de axudas, se a vontade é que se adote un acordo municipal que teña validez, e ademais se menciona que no ano 2018 se adotou outro no mesmo senso, o que se ven a dicir é que realmente a execución dos actos non ten validez ninguna, porque se se poden vir e traer unha e outra vez, quere dicir que o órgano competente para poñelo en marcha non é o pleno, senón que é o señor alcalde, non? Entón, por iso que está intentando aclarar é que unha cousa é que se solicite, que se estudie a implantación, e outra cousa é que se lle obligue ao órgano competente por parte do pleno, que en este caso, no tema das subvencións, en función da cuantía, probablemente fose o señor alcalde, que se lle obligue realmente a poñer en marcha ese expediente, que é o que se pretende a través da moción. E dicir, unha cousa é que se solicite por o pleno que se estudie a implantación con esa finalidade e tal, e outra cousa é que se obligue a un órgano que non é o que ten esa decisión, como sería probablemente o señor alcalde, a poñer en marcha unhas bases reguladoras do otorgamento dese tipo de subvencións por importe de 5.000 euros, que tampouco se sabe se ten ou non, e que ademais será devolto nun plazo de 5 anos a xuro 0%. Porque se adopta este acordo, terá que ter algunha efectividade. E a executividade do acordo ignórase dende o primeiro momento que o que ten que decidir non quedaría vinculado por ese acordo. Por eso se fala de reconducilo como unha petición ou se a moción fora, por exemplo, redactada nos termos de que se estudie a implantación. Por exemplo. Añadimos estudar a implantación. Claro. Non sei se... Claro, que se acorde estudiar a implantación. Unha
cousa é estudar, outra cousa é que nos aprobemos. Que vamos a poder insisto que a moción está aprobada dende fai ano e medio nos mesmos termos. Estamos falando a 28 de novembro e é onde nos temos que colocar. Non no ano 2018 nin en 1800. Nesta data temos un informe que nos di que o que aprobamos é executivo. E para aprobar e que se executivo temos que ter a certeza de que podemos executarlo. Ahora mesmo non temos siquiera a certeza de ter a disponibilidade económica para facerlo. Entón, que eso se convirta en que se estudie, que se valore, que se mire, eu creo que é razonable. Que se aprobe así tal cal non ten sentido, porque non o sabemos. Estamos vinculando algo que ni siquiera sabemos se se pode executar. Bueno, perdón, porque non sei. Ben. Entón, que sería ese matiz de que se estude a... Entón, sí, vamos a ver, insisto unha vez máis. Penso que no tempo que leva este punto aprobado en outros tempos, habría o tempo necesario para saber se se dispón deses fondos ou non. En todo caso, si vou a insistir outra vez, a miña exposición iba orientada a chamar a un compromiso da corporación, a un consenso da corporación na adopción de medidas enfocadas ao que expuxen. Por tanto, si a aprobación desta moción vai depender de que poña no punto primeiro estudar a implantación, que se poña estudar a implantación, por suposto. Dito o cal, a ver si dentro de un par de anos non volvemos a estar na mesma situación que estamos agora e hai que volver a esperar a que haxe un informe de interventora. Esperemos que para estea feito. Ben, eu tamén teño que engadir algunha outra demanda, por exemplo, no que ten que ver coa implantación, posta en funcionamento do espazo de coworking, coa necesaria aprobación de regulamento, é dicir, do espazo de coworking habría que mencionar a actuación existente na aulativa, porque é unha realidade. Entón, posta en funcionamento do espazo de coworking coas melloras necesarias, é necesaria a aprobación do regulamento e tasas de uso. Quero dicir que quero que tamén se recoñeza a existencia dun espazo na aula activa que neste momento ten unha importante actuación feita que necesita da mellora que mencionei antes da posta dunha cuberta, pero que tamén se recoñece ese espazo como espazo de coworking e do traballo realizado nese evento. É dicir, que non é que parta de cero, é que existe unha estrutura feita, unha instalación feita, que necesita unha pequena mellora antes de poñerse a funcionar, pero tamén quero que se recoñece iso, senón non podo estar de acordo tampouco. Pero, bueno, pero en todo caso, falta por facer o que se pon no punto segundo, non? O regulamento de uso e a aprobación das tasas. Ben, pero entón estamos recoñecendo que existe unha estrutura inicial que non está completa. Vale. Evidentemente. De acordo. E falta para que poida funcionar o que se recolle no punto segundo. E que existe na aula activa como espacio. Eu digo para tamén non aparecer despois que ese non era, que ese non sei que. Bueno, pois, se está un pouco nese estilo, en esa sintonía, pois seguramente. A moción quedaría, por lo tanto, redactada desta forma. Acordarías, se se vota a favor, que se estudia en planta a fondo unha liña de axuda, seguindo un modelo adoptado no acordo a disposición de persoas que teñan carácter empresarial, que será convenientemente avaliada, estudiada polo equipo axeitado, de alrededor de 5.000 euros, devolto nun prazo de 5 anos a xuro cero, e a posta en funcionamento dun espacio coworking con necesaria aprobación do regulamento de taxas de uso, recoñecendo que existe unha aula activa como espacio coworking que aínda non está completa. Como sería a redacción que se vai a someter a votación, non? Ben. Vale. Sí, quería quedar máis claro o de que se está, non, na aula activa. Bueno, eu creo que queda. Vamos a ver, aquí, no punto segundo, interveño por última vez, no punto segundo pon posta en funcionamento do espacio de coworking, porque o espacio de coworking non está en funcionamento, pero existen esas oficinas feitas na aula activa do mar, dende fai tempo. Coido que dende antes da legislatura pasada. Por tanto, para que funcione falta a aprobación dunhas tasas e dun regulamento de uso que é o que se propón aprobar agora. Bueno, pois con esas... Podemos utilizar unha palabra galega, non? De emprendemento, sí. Bueno, pois nada, pasamos a votación, votos en contra, abstencións, votos a favor.
quedaría aprobado por unanimidade. Ben. A seguinte moción ten que ver coa posta en funcionamento dun centro de día para persoas maiores en Rianxo. A nós gustaríanos que esta moción se reconvertise nunha declaración institucional que tamén no seu día, por varias ocasións, se ten presentado así como unha declaración institucional de apoio ao funcionamento dun centro de día inserido na rede pública da Xunta de Galicia. Se foi un pouco tamén, hai varias declaracións nese sentido, mayoritario nos gustaría que esta tamén, en vez dunha moción de parte, fose un acordo por unanimidade e unha declaración do Concello como institución. Dito isto, pois doulle a palabra ao voceiro da Rianxo en Común. Tamén hai algunha precisión que igual a secretaria debe facer, que declaración posterior, pero igual é preferible seguirla debatendo. No que ten que ver coa débeda e tal, que tuvemos que aclarar que estábamos falando dunha débeda máis ben moral, que non existía unha débeda, digamos, económica vinculante por parte da Xunta. Procedo entón a expoñer así. Ratificamos a urxencia. Sí. Por unanimidade a urxencia. Coido que, bueno, falaremoslo despois, espero que non nos leve tanto tempo como na anterior, pero non habería problema pola nosa parte por reconvertilo nunha declaración. Espero que por unanimidade, pero, bueno, procedo a expoñer. Recentemente non vimos de coñecer os orzamentos da Xunta de Galicia para o ano 2020 e vemos que unha vez máis o centro de día non está recollido neles. Dende Rianxo en Común, como fixemos xa no 2018, promovemos varias enmendas ao orzamento, entre elas a demanda de 200.000 euros para a posta en funcionamento dese ansiado centro de día. O dito orzamento está aínda en fase de tramitación no Parlamento galego, mas supoñemos que, como aconteceu o ano pasado, esta emenda non será tida en conta, xa que, polo visto, as prioridades do goberno do señor Feijóo van noutra dirección. Tendo en conta que a Administración competente na materia segue mirando cara a outro lado, negándose a asumir a posta en funcionamento e a xestión do centro de día, pensamos que non podemos ceder na reclamación xusta e necesaria que o Concello de Rianxo leva anos facendo, como tampouco cederon as persoas que durante case un ano se concentraron neste mesmo salón de plenos. Na pasada legislatura, o Grupo Municipal de Rianxo en Común presentou unha moción nos mesmos termos que esta que se presenta, a cal foi aprobada por unanimidade na sesión ordinaria do Pleno da Corporación do 25 de febreiro de 2016. Tamén, por parte do Goberno, se levaron a cabo actuacións coa finalidade de dotar ao municipio do servizo, actuacións entre as que cabería citar a adquisición do paso de Rianxiño por un importe de 1,6 millóns de euros, decisión ratificada tamén polo Pleno da Corporación. Vendo isto, parece que o único que non fixo os deberes foi a Administración competente. Cunha corporación nova, da que, se non me engano, 9 dos 17 conselleiros non estábamos na legislatura pasada, pensamos que é momento de reeditar o consenso amosado pola corporación anterior no que ten que ver coa reclamación deste servizo e, polo tanto, propoñemos unha vez máis o seguinte acordo: instar ao Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar a que salde a débeda que mantén o Concello de Rianxo, débeda metafóricamente falando, acometendo as actuacións necesarias para a elaboración do proxecto, construción e xestión pública do centro de día. Nada máis. De acordo. Ten a palabra a voceira de Cidadáns. Eu vou votar a favor porque creo que esta é unha gran débeda que tanto a Xunta como o Concello teñen cos nosos maiores. Ben, voceira do Partido Socialista. Nós tamén pensamos que debemos de buscar a unión de toda a corporación para seguir como empezamos, que era unanimemente pedindo que nos doten, e xa lles poñemos a súa disposición o investimento a infraestructura, e agora quedanos que a poder ser nos dean tamén algún recurso para o seu acondicionamento, para que xunto a Diputación nos ten concedido, para canto antes telo acondicionado e sea recepcionado por eles na rede de centros públicos, porque creo que a xestión é importante que sea elevada, e dentro dun Concello pareceme que non sei se poderíamos facelo como ten que facerse, nada máis. Ben, Partido Popular. Partido Popular, o que ten que decir é que
verdadeiramente parece que se nos demonizou o Partido Popular con respecto a este tema por parte de alguna formación política que está aquí entre nós. Dende logo que a nosa situación é a de apoio total ao centro de día. Punto 1, lóxicamente non entran dentro dos orzamentos do ano 2020 ninguna consignación económica por parte da Xunta de Galicia, porque ese centro que sepamos todos os que estamos aquí, nin ten nombre, nin ten apellidos, nin ten nada. Entonces, polo de pronto, non pode haber unha consignación para materializar algo que de momento aínda non se sabe nin como se vai a gestionar, nin quen vai a ter a titularidade. Eso sí que se sabe, porque en unha reunión mantida, señor alcalde, se non mal equivoco, ca conselleira de Política Social, que mantiveron ustedes no mes de febreiro, no mes de marzo, habían acordado en que o futuro local sería de titularidade municipal e que dende a propia Xunta de Galicia que sí que se comprometían a dar cobertura carteira de residentes para o centro de día e que tamén se apoyaría coa implementación dun centro que sería referente para toda a comunidade por o tema do estudio do Alzheimer e pacientes de Alzheimer. Iso é así ou non é así? Eso foi o que saiu en prensa. Mas aparte deso están os 600.000 euros famosos da Diputación da Coruña. Eu creo que hai un compromiso por parte, nós pensamos que hai un compromiso, é un compromiso real por parte de todas as administracións, tanto da local como da autonómica, as que nos abargan aquí dentro do noso país, para que se faga o centro de día en Rianxo. Mire, nós desde o Grupo Municipal do Partido Popular o único que lle dicimos é que nin temos rabo, nin temos orellas, nin botamos lume por a boca. E temos as mesmas sensibilidades que ten calquer outro veciño do Ayuntamiento de Rianxo. E que non pode ser é que se este facendo patria dun tema que afecta a toda a población en xeral. Vostede pode seguir arreando por esa boca todo canto queira, pero dende logo, nós o que lle vamos a decir que nese sentido está moi equivocado. Nós tamén vamos a defender o centro de día, falaremos ca Xunta con todas e tocaremos a todas as portas que sean necesarias, pero non nos van a colocar nese sentido de vamos a desplazar o Partido Popular porque parece que son os demos de todo isto. Esa non é a realidade. Aquí hai un compromiso da Conselleira de Política Social con este alcalde, co alcalde do Ayuntamiento de Rianxo por o tema do centro de día. E nos vamos a pelear os 4 concelleiros do Partido Popular de Rianxo porque eso se materialice. De acordo? É o único que temos que decir. E vamos a votar a favor de que sí. Permíteme, a voceiro, digo, por defender a conselleira, mantuvemos esa xuntanza no mes de febreiro, comprometémonos a comprar o Pazo, manifestei a vontade do Concello de Rianxo de ir comprar o Pazo, cousa que se materializou en maio deste mesmo ano, coa idea de ofrecerlle a Xunta de Galicia. O sea, as chaves tenas aí, listas para calqueira actuación. Hai preelaborado un preproxecto que hasta en 2 ocasións reclamei unha xuntanza desde o período de setembro aquí para ter unha xuntanza e amosarlle un posible proxecto con esas 2 liñas de traballo. Centro de día e un módulo tamén de Alzheimer e demencia. De momento, o único que ofrece a Consellería é esa especie de cheque individualizado. É dicir, o Concello asume a xestión ou unha empresa e eles dan un cheque público, é dicir, eso é o que ofrecen a calqueira. Ese non é a vontade do Concello de Rianxo. Cal é o cheque? O importe do cheque? Non, o importe non sei nin canto é. Supoño que será para cubrir igual o 100% da cousa. Claro. Pero unha cousa é un cheque individualizado, donde quen recibe é a persoa, non sei, será 1.000, 2.000 ou 3.000 euros. Pero con eses 1.000 paga unha entrada. Terá que pagar tamén o paisano outra a persoa unha cousa tamén, pero iso non quita que a mí o que me preocupa é a xestión do espacio, que é onde esa reclamación de que entre dentro da esfera pública, como nada diferente o de Boiro, nada diferente o de Dodro, nada diferente o da Pobra, ou nada diferente os centros de día que están dentro da esfera pública. Coa diferencia que até o de agora está vendo un compromiso do Concello, expresado tamén coa vontade de todos os partidos, de poñerlle en bandexa o equipamento feito. Que esa é a gran diferencia
con respecto dos outros lados. Os outros lados era chave en man, paga a Xunta erguer o edificio, en moitos dos casos. Así se fai o centro de día de algún dos sitios de referencia que estuvemos falando. Neste caso non, é o Concello de Rianxo, pois co apoio, a ver se materializa, que non hai dúbida de que así será, para a compra de 300.000 euros da Diputación, máis outros 300.000 para cando executemos as obras necesarias. A vontade é facelas, e explorar tamén facer as obras necesarias, e poñerlle nas mans da Xunta a xestión do centro, porque que senón, para o Concello de Rianxo, é unha, e falo para todos, o sea que ao final estamos invertindo unha barbaridade de diñeiro por parte do Concello. Compra, reforma e ainda por riba a xestión. Entón aí é onde, efectivamente, a Consellería sigue mantendo unha oferta, non cambiou a súa posición de dar o cheque individual, pero que non é tampouco a nosa vontade. A nosa vontade é inequívocamente poñer nas súas mans como un edificio que a diferencia, insisto, é positiva a favor da Consellería no sentido de que poñemos o que necesite feito, non? E esa é a vontade que hai, non? Entón, corrimos cos gastos da compra, correremos cos gastos, esperemos coa axuda de outras administracións da reforma, pero que pedimos ao final dese camiño é que, ao igual que pasa noutros, que o personal sexa da Xunta, non que sexa contratado polo Concello, non que sexa unha empresa, sino que sexa personal da Xunta, como nos outros centros de día, coa súa bata, co seu equipamento, coa súa cousa, na esfera pública, porque é quen garantirá a solvencia futura do centro. Insisto, hasta onde chega o Concello? Caraina, aí estamos facendo todos un esforzo enorme de compra dun edificio e compra e reforma. Eso non se lle pediu a outros concellos. Entón, que unha vez feito ese esforzo, donde buscamos a unanimidade, e de aí que, efectivamente, quereríamos que fora unha declaración unánime, é de poñerlo na esfera pública, porque é quen garantiza a cousa. Mais alá do cheque, porque os cheques son cheques que resolven a situación individualizada, pero non resolven a xestión. Entón, nós queremos ir un paso máis alá, como nos outros concellos. E eu creo que é onde estamos todos intentando de acordos, porque o risco que se inda por riba, despois deste camiño de investimento máis reforma, temos que dedicarnos nosa xestión, é un peso moi grande sobre as costas do Concello. Eu creo que é excesivo para un Concello como o noso, e o digo con sinceridade. Por eso a demanda que se fai do tema de que pase a esfera pública, e porque se cree nela, ademais, e que está, e somos membros do consorcio, e por eso queremos que sexa un centro de día máis do consorcio, xestionado pola Xunta, co seu personal, a mesma relación que na escola infantil. Coa diferencia de que nós, por cada maior, despois de que estuvera todo en marcha, por cada maior, creo que poñeríamos unha cantidade, se non me engano, de 1.500 euros, aproximadamente. Creo que 800 por cada neno e nena da escola infantil, estamos pagando 80.000 euros ao Concello de Rianxo cada ano polos nenos da escola infantil, estamos pagando ese tercio que nos corresponde, e queremos pagar ese tercio tamén que nos corresponde na xestión do centro de día. Pero que sexa ese tercio. Vale? Eu creo que é o que, de alguma maneira, a moción fai, porque, insisto, efectivamente, sería moi difícil que pudéramos levantar o crédito que nos levou para pagar este equipamento, a reforma que pode vir e que podemos intentar abaratar o máis posible, pero que é unha reforma que tamén ten sustancialmente un prezo importante, e por iso é necesario que despois entre na esfera do consorcio, e non pedimos, eu creo que outra cousa. Última intervención. Sí. Si é que no fondo estamos de acordo, o sea, nos unen máis cousas que nos separan, pero mire, conjunto de inmuebles do Concello de Rianxo, Casa do Concello, Casa do Coxa, Casa do Cuartel Vello, Casa de Manuel Antonio, Casa de Rafael Dieste, Casa do Liceo, Casa dos Mestres, Casa dos Médicos, Casa Aula do Mar, Casa da a nova Comisaría da Policía Local, Casa do ISR, Casa do Arquitecto no Campo da Riba, Pazo do Martel, Pazo de Rianxín. Estos son miles de millóns de euros. E ustedes saben, desde esos postos que ocupan. E máis, saben que agora mesmo, hai nada, salió na prensa, na propia casa de Rafael Dieste se cometeron en total 500.000 euros. E
E como ben vostede decía, se non nos chegan para acabar, pois buscarémoslos ou na Xunta de Galicia, buscarémoslos no Goberno do Estado e demais. Que lle quero decir con isto? Que está moi ben de que Rianxo teña un centro de día, lóxicamente. Quizáis nós, o único punto no cual ao mellor non podemos estar de acordo é na compra dese pazo, porque verdadeiramente a día de hoxe ainda non sabemos nas condicións que se firmou ese crédito para a compra do espacio de Rianxiño, de acordo? A única reflexión que facemos é que de todo cantos edificios hai aquí, con toda seguridade, e máis claro está, que máis cartos leva Rafael Dieste por o uso que se lle vai a dar no futuro, porque a renabilidade non vai a ter ninguna, porque mesmo vostede o decía, para ver dúas camas, ver os chineros e ver unhas cómodas, que quere que lle diga? Nos, desde ese outro... Xa sei. Son miñas, evidentemente. Reducir a casa de Dieste ou de Manuel Antonio... Non o fago, non me entenda desde aquí son, nin peyorativamente. Pero non poñes esas palabras a mí. Para mí, dúas camas tamén hai na casa de Rosalía, e para mí é un amor a casa de Rosalía. Eu tamén teño moitas... Eu tamén visito moitas camas de moitos enfermos por aí, e tamén hospitales son camas que, con toda seguridade, son tan nobles e teñen tanta validez, camas dun hospital ou camas de calquer enfermo que temos aquí do pueblo, como as que teñen calquera desas outras, por exemplo, na casa de Rafael Dieste. Nese sentido, se lle digo, estamos de acordo? Sí. Pero aquí o que tampouco vale, señor alcalde, e digo con toda a franqueza, decir que Rianxo vai a ter un puerto exterior, pero non lo van a pagar os de Boiro. E con eso termino. Claro, reducir a casa de Rafael Dieste a iso, eu creo que, de entrada, son planos diferentes. Evidentemente, na casa dunha persoa da trayectoria de Dieste, como é a de Manuel Antonio, o noso poeta, ou como poder ser a de Rosalía ou a de Castelao, entender que son iguais que as camas que visitamos de algún enfermo non vai por aí. A cousa é totalmente distinta e teñen un valor simbólico. Desde logo, podía darlle 1000 exemplos de casas de persoeiros da cultura galega. Ninguna. Invito a que visite... Pagado pola Xunta? Pagado pola Xunta? Invito a que... Bueno, a ver, o museo... Invito a que visite Oncología do Clínico, por poñerle un exemplo. Pero bueno, por favor. Non, home, non, pero non ten ningún sentido. Eu entendo que vostede mo queira rebatir desde ese punto de vista. Eu rebato desde o punto de vista de que son unhas vivendas que van visitar moitísimos escolares, forman parte do noso patrimonio, e eu creo que non deberían estar baixo ninguna discusión que se intenten restaurar, rehabilitar e poñer en valor. Pretender reducir eso e compararme coas camas de tal... Por certo, a xente de Rianxo tamén paga o financiamento desas camas oncolóxicas, como pagamos a nosa parte que nos toque, e non por eso vamos deixar de manter eses compromisos. Ora, tamén buscamos o compromiso connosco, e insisto, Casa da Matanza de Rosalía, invirte a Xunta. Casa do periodista Xulio Camba, invirte a Xunta de Galicia. Casa de Ramón Cabanillas, invirte a Xunta de Galicia. Casa de non sei quen, invirte a Xunta de Galicia. Cidade da Cultura, invirte a Xunta de Galicia. Quer dizer que está fora de discusión de que ten que haber unha inversión das administracións públicas alén do Concello de Rianxo en prol da cultura galega. Entón, que conto estamos facendo? Fágale usted, diga, bueno, pois cambiamos a Cidade da Cultura, fora cultura, que é o que nos están dicindo, e veña camas do oncolóxico. Pois igual facía falta un mellor hospital aí. Non me reduza as cousas. E, por favor, o tema da cultura é moi delicado e hai que estar todos xuntos en prol diso. Por certo, pagaron esa actuación pois varias administracións. E, efectivamente, esa é a nosa misión, buscar. Pero entre poñer unha cousa con outra é que un tema que non ten moito sentido. E insisto, eu quero volvelo a traer aquí. É dicir, non estaríamos falando do Pazo Rianxiño se oferta primeira da Xunta de Galicia fora collemos a parcela que nos cedestes e levantamos un novo edificio. Xa estaba. Pero non se aceptou esa parcela. Non aceptaste esa parcela. Pero non vamos volver marcha atrás, porque estamos falando de hai 15 anos, e non ten sentido cando non se aceptou no seu momento, no ano 2009. Entendes? Claro, no 2009 había unha oferta por parte da corporación que estaba entón a Xunta de Galicia para que se fixera un centro de día nunha parcela que estaba cerca dali. Entón se lle poñían as mans, pero non se aceptou. Pasou o 2009, o 2010, o 2011, abre Dodro. 2012, 2013, abre outro lado. 2014, 2015, abre Boiro. No outro, abre... Claro, entón, vemos que hai unha aposta por outros lugares e que a nós non nos queda máis remedio que implicarnos.
E nesa implicación do Concello inequívoca un acordo de toda a corporación de adquirir un edificio patrimonialmente valiosísimo, que é o Pazo de Rianxín. Para que? Para ser o centro de día. Coa idea de que? De que a Xunta non lle coste nada erguelo, como lle iba a costar levantalo na parcela. Se o ten que facer na parcela, iba o ter que facer o 100%. E nos lle poñemos gratis. Esa é a realidade. Gratis para a Xunta, no lombo desde Rianxo, no lombo rianxeiro. Pero por eso decimos, e dai que teña sentido tamén a palabra débeda, entendemos que unha vez no lombo de Rianxo, que pagou o centro de día de Boiro, que paga o centro de día de Dodro, que paga o centro de día de Ribeira, que paga o centro de día de Lousame, que nos corresponde tamén decir, no, que se meta na rede pública dos centros de día. E iso é o sentido que está tendo. Claro que non sale gratis, e ben osado a Corporación de Rianxo, que non sale gratis. Pero eu sigo defendendo esa aposta. E aquí o defendeu todo o mundo, Cuidado, que agora non se desmarque tampouco ninguén, que aquí todos defendemos a compra do Pazo. Precisamente por esta reflexión que acabo de facer. Pois mira, vamos poñer nas mans da Xunta o recurso comprado, e o recurso financiado, e o recurso reformado para que non teña ningunha excusa. Vale? E iso aprobámoslo todos. Todos e todos os que estábamos aquí. Os 3 partidos daquela, 4 xa había daquela, etc. Por iso tamén quero que agora tamén se refrende ese acordo, como, efectivamente, poñer nas mans da Xunta este recurso que acaba de comprar Rianxo, co peto de Rianxo, e que o que queremos é que o xestionen eles. Toma as chaves, xestiona, e ese é o que se quere. E eu creo que ese é o sentido da moción e do que esperamos pois sexa un acordo unánime da corporación. Entón, hai vontade de que sexa, non sexa unha moción, sería un... Neses termos como... Declaración institucional, como solicitude a Xunta. Ben, vale, pois, pero pasaría a ter o nome de declaración institucional, non de moción. Non. Enténdelo, non? Sí. A dúbida era o da dúbida moral, non? Vale. Votos en contra, abstencións, votos a favor, queda aprobado por unanimidade, iso, de que entre dentro da esfera do consorcio o equipamento do centro de día de Rianxo. Ben. Seguimos. Declaración do río Té como espazo natural de interese local. Se queren matizar algo a secretaria, temos aquí unha dúbida, importante ao respecto, quedou clareada ao respecto tamén no tema de que a lei nova, sí que se corrixiu. Vamos a ver, por registro de entrada número 5696 faise unha proposta. Tedes aquí a moción. O acordo é solicitar a Administración competente a declaración do río Té como espacio natural de interese local, iniciar a elaboración dun plan de conservación para a zona que inclúe os documentos preceptivos para acabar a declaración e crear unha comisión de seguimento. A normativa reguladora, a Lei 2019, establece que a solicitude do Pleno, o acordo do Pleno, ten que ir acompañado dunha memoria que delimita as zonas con compromisos dos propietarios afectados para que a Xunta poida efectuar esta declaración e para que, ao mesmo tempo, poña en marcha, paralelamente, o sistema de xestión. Entón, que non se pode adoptar acordos que, neste caso, precisan indiscutiblemente un expediente administrativo. Porque este acordo supón remitir esta solicitude á Xunta de Galicia, que iría baleira, absolutamente baleira. E a creación de comisión de seguimento tamén tería consecuencias, que a creación dunha comisión, como pode ser a OPEXON, ou outra que se creou na xestión organizativa, que tampouco se está delimitando a comisión de seguimento, a súa composición, tamén tería que delimitarse. Por lo tanto, eu entendo que este acordo así neses termos non sería válido, que non se debería de adoptar. E a advertencia que fago nese sentido. Pasamos a votar a urxencia. Votos a favor da urxencia. Pide algunha aclaración? Sí, non sei se procedo a expoñer, se hai que valorar a advertencia, non pregunto. Non, refiro, quero dicir, porque ao final no primeiro pleno foi unha das cousas que se falaron.
E hai mocións que están pendentes de levar a comisión, isto tamén podría, por nós non habería problema en que tuvera ese trámite fora a comisión antes de vir a pleno, pero se van a pleno nunha comisión entendo que ten, non sei, entendo que procede seguir con ela. En todo caso, se seguimos nos puntos como que aquí se indican, con esa advertencia, a solicitude da administración competente requeriríanos ese plan de, fago referencia aos artículos 40 e 64, porque é no que está incluído eses documentos perceptivos. Entendo que esa solicitude vería de volta, se nos requeriría facer ese plan de conservación, entón habería que proceder a facelo. Tampouco non vexo moito máis problema, non sei. A min, antes de entrar a debatila, sí que gustaríame que a proposta viñese avalada para non ter que viñese avalada tamén por parte das comunidades do Montes ou con algún apoio de propietarios, porque creo que necesita aprobación expresa dos propietarios dos terreos. Entón, a posibilidade de abrir un pequeno proceso, unha xuntanza con sectores implicados para que, xunto coa proposta, viñese algún tipo de aval expreso de alguna comunidade, porque, e digo isto, que tamén o propio Bloque no seu día trouxo a declaración do Río Té como espacio ambiental, e encontrámonos coa sorpresa que unha das comunidades de montes de referencia botaba pestes por traer ese espazo por crear ese espacio de interese local. Entón, como é necesario o seu concurso, necesitamos a resolución expresa deles. Segundo teño, aparece referenciado na propia lei, de que para trasladalo é necesario apoio expreso. A exposición de motivos, xa fixen no pleno anterior, tampouco non tería que volver a repetila. A novedad que sí que se aproveitou este tempo extra, non pudimos debatirla no anterior pleno, entón aproveitamos este mes extra para remitirlle a proposta ás comunidades de montes implicadas. Sería a comunidade de montes, implicadas non, as que nós pensábamos que eran implicadas, que serían as de Tarajoña, Asados e Araño. Ninguna desas comunidades puxo pejas, mas ben o contrario. Non podíamos facer ese trámite evidentemente cos propietarios afectados por isto, porque, supoño que é un número elevado. Entón, así dunha maneira breve, coido que poderíamos reducir os acordos que se propoñen ao acordo número 3, en crear esa comisión con este fin e facelo na maior brevedade posible. Eu manteñome en que a adopción dun acordo polo pleno ten un trámite administrativo e a solicitude dirixida á Xunta de Galicia acompañada da memoria, coa documentación e co consentimento dos propietarios. Por eso dijo que reducir... A adopción dun acordo sería proposta da alcaldía, vista a memoria, visto o consentimento dos propietarios, vista a delimitación da zona, vista a oportunidade da medida, solicitas á Xunta de Galicia a declaración como espacio de interese, espacio natural de interese local. Por eso dice ahora... E non existe absolutamente nada. Por eso dicía ahora mesmo, son 3 puntos, quitar os 2 primeiros, reducir a moción ao punto 3º e crear esa comisión para iniciar unha solicitude redactando os documentos necesarios e pedindo os permisos necesarios. Eu pídolle que se reconvirta como rogo e que creemos a comisión como ao abeiro deste rogo. Adiante, faramos así, non? Xa é a segunda vez que temos que aplazar esta moción ou a terceira, porque antes había problema xa e non foi a comisión, reconvertímoslo entón en rojo de que se cree esa comisión. Despois entendo que na parte de rojos... Sí, crear a comisión e a partir de aí podemos retomar a moción. Ben. Seguinte sería a adecuación integral da pista de Outeiro Campelo, do Araño. A urxencia, votámola, votos a favor. Aquí non sei se hai algún tipo de... Sí, vamos a ver. Aquí basicamente, sí. Sí, que formar parte do POS que debería tamén formularse como robo.
Bueno, neste caso, como non necesita expediente, coido que podemos continuar. Deberá ir acompañada a documentación oportuna pola Deputación da Coruña, en base a exposta que cada proposta nos asiste ou exigido polas bases reguladoras do plan, resaltando a ausencia de documentación respecto ao mesmo. Si que o grupo pretende que se inclúa a proposta e elevar a plena citada obra, deberá solicitalo mediante escrito dirixido á alcaldía ou formulalo como robo, a través de calquer outro cambio de comunicación que estime oportuno. É dicir, que unha adopción dun acordo que ten que ver ou implica no pos, o punto de vista é que debería ir como robo, non como moción. Pois procedemos despois a dicirlo como rojo entón. Efectivamente. Ben, o seguinte sería 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Eu, se queredes, fago un pequeno resumo por a ratificación da urxencia. Non, eu decía. Votamos a urxencia. De todas maneiras, tamén antes de que proceda, falámoslo antes da sesión, na necesidade de ter unha xuntanza previa, seguramente xa a vindeira semana, para clarificar estes temas e que non teñamos que estar aquí. Se hai que cambiar un pouco o pensamento que teñamos sobre mocións, cambiémolo, se temos que adoptar algún tipo de acordo, e así nos permitirá vir as sesións con máis tema encaminado e non ter tanta complicación a hora de formulado. É necesario facelo así. Entón, xa quería que estivera tamén connosco a señora secretaria e poidamos resolver algún dos problemas que está tendo lugar neste momento. Entón, pasamos a defender ese asunto. Gracias. Eu iba a decir que, aínda que ten que ser un asunto que nos ocupe, preocupe durante todo o ano, pois estamos na semana do Día Internacional contra a Violencia de Xénero. Tratarei de ser breve e intentarei facer un resumo sobre a marcha, porque realmente, por desgracia, é unha lacra que estamos sufrindo hai moitos anos, que se están poñendo, ou polo menos teóricamente, se habilitan ferramentas para ir solucionando, pero non é fácil. Entonces, vou a ler algúns párrafos que me parecen significativos e tratarei de ser breve. A violencia contra as mulleres é estructural e histórica. Atópase presente en todos os países e culturas, independente do nivel educativo e a posición social. No presente decenio, asistimos a unha ofensiva visible a escala mundial e europea contra a igualdade de xénero e os dereitos das mulleres. A violencia contra as mulleres constitúe a vulneración máis estendida dos dereitos humanos no mundo e a súa orixe radica na discriminación que sofren as mulleres respecto dos homes. A violencia machista non ten cabida na sociedade a que aspiramos a ser, nin a democracia que queremos consolidar. Eliminala das nosas vidas e protexer as víctimas non é unha opción, é unha obligación. As mulleres teñen dereito a vivir en liberdade e que as súas vidas non estean en perigo polo mero feito de ser mulleres. Para iso necesitamos o compromiso individual da cidadanía, homes e mulleres, e o compromiso colectivo da sociedade todos os días do ano. A colaboración dos homes desempeña un papel importante no fomento da igualdade de xénero e a eliminación da violencia contra as mulleres. A violencia machista interpélanos a todas e a todos e é a nosa obligación combatela con todos os medios dispoñibles, empezando polas administracións, cada unha no seu ámbito das súas competencias. A violencia machista é a primeira causa de morte prematura entre as mulleres e o machismo mata e ten que ser unha cuestión política de primeiro orde. Máis de 1027 mulleres foron asesinadas, agora máis, hai que sumar. Foron asesinadas en España polas súas parellas ou exparellas dende o ano 2003, data que marca o inicio da recopilación dos datos oficiais. No que levamos de 2019 foron asasinadas no momento da escrita desta corpo de moción, eran 47, agora creo que son 52. 51 ou 52, e 3 menores. E ainda hai máis asasinatos de mulleres en investigación. A pesar do consenso alcanzado en torno ao Pacto do Estado contra a Violencia de Xénero, a inacción dos gobernos que fixo que case un ano despois da súa aprobación apenas se puxo en marcha.
Unha sociedade decente exixe avanzar cara a unha sociedade segura e libre de violencia cara ás mulleres, que garanta unha resposta rápida e efectiva ás mulleres que sofren violencia, así como aos seus fillos e fillas, e xerando os mecanismos necesarios para conseguilo. Por todas estas razóns, faise necesario redobrar os esforzos contra a violencia machista, mantela como prioridade política e democrática, illar aos violentos e a quen lles dé a cobertura política. Ademais, hai que exixir que se reforce o sistema de protección para as mulleres vítimas e desenvólvanse todos os recursos e medidas que se contemplan no Pacto de Estado en materia de violencia de xénero. Por todo iso, este Grupo Municipal Socialista de Rianxo propomos para a súa aprobación polo Pleno os seguintes acordos. Primeiro, seguir poñendo en valor dende este Concello as medidas contidas no Pacto de Estado en materia de violencia de xénero no marco das súas competencias, así como o seguimento co obxectivo de combater a violencia contra as mulleres. 2. Manifestar a nosa repulsa a todas as formas de violencia cara ás mulleres, o noso compromiso coas víctimas e declarar a este municipio tolerancia cero cos maltratadores. 3. Expresar o rexeitamento a calquera posicionamento político que propugne a negación da existencia da violencia de xénero ou rexeite a validez das políticas públicas enfocadas á súa total erradicación. 4. Apoiar as organizacións e grupos de mulleres e os defensores dos dereitos da muller que actuaron como catalizadores e líderes dos avances legislativos e políticos na última década no que respecta á evolución e á práctica dos dereitos das mulleres. 5. No marco do reforzo das iniciativas para combater esta secuela, dende este Concello comprometámonos a impulsar a aplicación da Lei 11/2007 do 27 de xullo para a prevención e o tratamento de violencia de xénero, así como as estrategias e plans a nivel autonómicos vixentes en coordinación con todos os poderes públicos. Nada máis. Eu vou a votar a favor e desexaría que este tipo de manifestos non teñamos que volver a facelos. É unha mágoa que a estas alturas do século teñamos a lacra da violencia de xénero na nosa sociedade. Bueno, como non pode ser de outro xeito, nós tamén apoiaremos a moción que presenta o Partido Socialista, coido que calquera grupo político, sexa este de ámbito local, autonómico ou estatal, dentro do marco do Estado español, salvo os fascistas de Vox, suscribiría a declaración de intencións que se recolle na proposta. Pero déxenme que sinale un par de cuestións sobre a moción que se presenta. Nun momento no que a ultradereita opada as institucións polo Partido Popular e por Ciudadanos, xunto con medios de comunicación afíns ou acríticos, pretende instaurar na opinión pública un discurso negacionista da violencia machista, coido que este tipo de declaracións de intencións, de propostas xenéricas, son francamente insuficientes. Falan vostedes, por exemplo, na moción do Convenio de Istambul, un convenio que efectivamente o Estado español ratificou no ano 2014. A aplicación deste convenio foi recentemente avaliada polo GREVIO, polo Grupo de Expertas na loita contra a violencia contra a muller do Consello de Europa, e con motivo desa avaliación as 50 organizacións sociais do ámbito español asinaron e remitironlle a Estrasburgo un informe no que sinalaban claramente a falta de aplicación do dito convenio no Estado español. Un exemplo claro é a actual definición dos delitos de agresión e abuso sexual, os artigos 178 e 183 do Código Penal, que non se axusta á definición da violación que se recolle no Convenio de Estambul, baseada na falta de consentimento da vítima. O Partido Socialista prometeu reformar o Código Penal para cumprir coas directrices do Convenio de Istambul e como resposta ás multitudinarias manifestacións que se convocaron por todo o Estado a raíz da sentenza 38/2018 da Audiencia Provincial de Navarra contra a violación de 5 homes a unha rapaza de 18 anos e contra toda a cultura da violación. A día de hoxe, a reforma do Código Penal aínda non se produciu e o Partido Socialista estivo no goberno uns meses. Falan vostedes tamén da Lei 11/2017 do 27 de xullo para a prevención e o tratamento da violencia de xénero e recollen nos acordos que nos propoñen que dende o Consello nos comprometamos a aplicar. Non sei se tiveron ocasión de botarlle unha ollada á norma, mas, por exemplo, no seu artigo 50 sinala: a Xunta de Galiza, a través do Departamento competente en materia de igualdade e en colaboración coas entidades locais,
Garantirá a existencia dunha rede de información ás mulleres distribuída de xeito uniforme polo territorio. E a seguir di, esta rede de información ás mulleres desenvolverá accións de carácter preventivo e de sensibilización. Así mesmo facilitará información, orientación, derivación e seguimento ás mulleres que sofren violencia machista. Nós mesmos registramos o 26 de xullo unha moción para a creación dun centro de información á muller no Concello de Rianxo, así como un protocolo de actuación frente á violencia machista. Máis de 4 meses despois, seguimos sin saber nada da moción e aínda non a trouxeron a pleno para proceder ao seu debate, igual que o Partido Socialista estuvo estes meses no Goberno do Estado, ora están vostedes tamén no Goberno Municipal. E falan vostedes tamén do Pacto de Estado contra a violencia de xénero e sinalan que o Goberno Socialista fixo máis que o Goberno do Partido Popular por botar a andar. Menos mal, tamén. O Pacto de Estado contra a violencia de xénero tamén establece unha serie de medidas que deben impulsar as entidades locais, como, por exemplo, a creación dun Consello Local de Igualdade. Nos meses que levan compartindo o Goberno co BNG non impulsaron nin esta nin outras das medidas recollidas no dito Pacto de Estado. Polo tanto, como dixen, apoiaremos a proposta, mas pensamos que vai sendo hora de deixarnos de vaguedades e de empezar a poñer recursos e a tomar medidas para evitar retrocesos nesta cuestión. Nada máis. Os populares de Rianxo temos unha compañeira, temos compañeiras de outros signos políticos, hai unha compañeira máis aí tamén, temos irmáns, temos nais, temos abuelas, temos tías. A favor votamos deles, sin máis, non hai máis que decir. Ben, resen aprobado tamén o Plan de Igualdade Municipal, tiñamos en conta os acordos que aprobamos nós para dentro. Cousas que nos gustaría puntualizar nos acordos, nunca expresión de motivos, pero sí que os acordos. Na expresión de motivos fala de que a violencia de xénero se resolve entre homes e mulleres. De acordo, segundo eso, o punto 2 di manifestar a nosa repulsa de todas as formas de violencia contra as mulleres, hasta aí todo correcto, e logo di declararnos como municipio tolerancia cero cos maltratadores. E se me permite a reflexión, non poñamos iso, por Dios. Eles non quero que sone a que lle saco responsabilidade aos maltratadores, vale? Pero si queremos aportar a que eles tamén o resolvan, non se trata de tachar a eles como personas non gratas a nivel municipal, quero dicir. É máis construtivo, ainda que sea ainda que sone a etiqueta, pero non é, vale? Que nos declaremos como Consello de Violencia e Tolerancia Cero, que é algo que se fai en outros concellos, que leva tamén o reconocemento do traballo que xa se está facendo de cara atrás, e tamén porque este Concello xa a día de hoxe promove os propios programas que ten a Xunta de Galicia para traballar con mulleres vítimas de violencia de xénero e con os homes que agreden, vale? Que hai que traballar con ambas as partes, no sentido de cando existe a violencia, vale? Non falo da prevención, falo de traballar cando existe un caso como tal, co cal eu evitaría estar contra eles como tal. Eso por unha parte. Logo, bueno, que se comenta do CIM, igual prefires intervertir, non? Sí, mencionaba a existencia do segundo plan de igualdade que se aprobou por unanimidade tamén neste propio Concello, pola Corporación, polo tanto aí había unha serie de medidas que se están traballando e efectivamente xa no que é a creación do Centro de Información á Muller xa se estivo traballando cunha medida que é compartilo, coa idea da vontade da posibilidade de compartilo cun concello onde está funcionando como é o de Boiro. É dicir, con eles xa se iniciaron conversas desde a alcaldía, desde os diferentes departamentos de servicios sociais, de cara a aproveitar os recursos existentes, que nos parece máis interesante que, pois, efectivamente, por razóns incluso tamén de economía e de aproveitar, pois, os recursos que hai, persoais que hai funcionando no propio Concello de Boiro, a posibilidade de desenvolver, de que desenvolva esas prestacións, ampliálas e desenvolvelas tamén en Rianxo. É dicir, hai unha línea aberta para crear o CIN en Rianxo, pero sería un CIN, de alguma maneira, compartido con
co Concello de Boiro, aínda que tería tamén o seu servizo propio en Rianxo. Ademais diso, tamén mencionar a adhesión á rede Biogen de vigilancia por parte dos corpos policiais de coordinación das vítimas de violencia de xénero, unha estrutura e tamén a raíz da xuntanza local de seguridade que se celebrou tamén no mes de setembro, tamén a aprobación dunha mesa de coordinación de violencia de xénero onde se faga seguimento desas situacións. É dicir, hai actuacións concretas desde a propia creación do CIN hasta tamén buscar implicar os corpos de seguridade local e Garda Civil ou a que sexa o corpo de seguridade que interveñan en Rianxo, pois funcionar de maneira coordinada e facer seguimento. É dicir, que, bueno, lonxe da idea de que papel mollado o plan de igualdade non, e hai toda unha serie de actuacións que teñen que ver con iso. A propia campaña do 25 de novembro responde tamén a ese dar voz á cidadanía para visibilizar pois tamén esa situación, compartindo pois en primeiro plano as organizacións sociais esa mensaxe e o acompañamento por parte da sociedade civil de Rianxo. E hai tamén diferentes actividades que van nese sentido, pero quería insistir na creación do CIN compartido con outros concellos, neste caso Boiro como concello próximo, cunha vontade por parte das alcaldías e dos servizos sociais de ambos os dous lugares de compartir eses custes e de que sexa un CIN que inicie a súa andaina tan pronto as circunstancias de tipo económico e o convenio e o papel, todo o que ten que ver coa legalidade se solvente, pero sí que hai unha vontade inequívoca de crealo a partir de aí. A existencia da rede Biogen, insisto, de seguimento, e tamén a inminente creación dunha mesa de coordinación para facer o acompañamento dos corpos de seguridade do seguimento e das situacións de violencia de xénero. Xunto a iso, pois, o propio traballo que a Consellería da Muller poide ir desenvolvendo, por certo, unha das consellerías máis activas no que é a comarca en prol de visibilizar este tipo de problema e de poñerse a carón das mulleres. Entón, aquí como non hai temas, efectivamente, hai nos debaixo, pero non hai na profundidade da moción, sí que hai temas que teñen que ver co tema económico, pero serán obxecto do seu debate posterior no propio pleno. Pero a moción, de alguma maneira, é unha moción xenérica que insta ao Goberno a adoptar tamén unha serie de medidas e cambios legislativos, pois por eso pasa, de alguma maneira, a peneira de Secretaría e obxecto de debate na propia corporación. Perdón, unha cousa, eu quería insistir en que todas as mulleres que necesitan esa axuda en menores están sendo xa atendidos en Boiro desde o momento que necesitan. Porque ás veces parece como que se non temos o recurso, vos pensades que quedan desamparadas, pero iso non é así. Bueno, quería, disculpa. De acordo. Pois pasamos á votación, dado sentido, votos en contra, abstencións, votos a favor. Hai unha moción presentada pola Comunidade de Montes do Araño para declarar a aldea modelo un núcleo rural do Concello de Rianxo. A miña proposta é deixala sobre a mesa para que tamén sexa obxecto de determinadas cousas que temos que acompañar esta moción e que teremos que aclararlo coa propia Comunidade de Montes, estando en xeral de acordo coa posibilidade de crear esa aldea modelo nun núcleo rural do Concello. Pero preferimos tamén que sexa obxecto de traballo con eles para que poida vir ao Concello da maneira que corresponda, non? Ben como rogo, ben como petición, ou traballar xuntos para que a moción sexa, de alguma maneira, conte con todos os parabéns municipais para facerse e tamén resolvendo un tema que está aquí, que é o apoio mayoritario da aldea, que sería tamén importante ilo recabando, sexa cal sexa o convenio. Evidentemente, desde o momento que o Concello de Rianxo fixo un convenio coa FEGAMP, a SEAGA e a Consellería de Medio Rural, no tema de incendios leva inherente tamén que pensemos nalgúna aldea modelo de Rianxo.
saudamos a iniciativa da Comunidade de Montes do Araño para que sexa algunha do Araño das primeiras en acollerse isto. Teremos que traballar con ela para que poida ser así e chegar a bo porto. E tamén pediremos que na seguinte presentación que estexa o propia, para non tela que defender desde aquí, sino que sexa a propia Comunidade de Montes que non la veña ler ou expresar e que poidamos tamén debatela e incorporalo de así, se é o caso, aprobar a súa moción. Entón, trasladaremos, se vos parece, esta moción nese sentido, nesta idea, a propia Comunidade de Montes, a presidenta Lucía Saborida. Ben, rematadas as mocións, pasaríamos ao apartado de robos e preguntas. Ten a palabra a voceira de Cidadáns. A miña pregunta é saber que acontece co alumbrado público, porque hai días que rúas enteiras están sen luz, como pode ser de Tea Fachán, ou mesmo na Rúa do Medio, que foi outro día. Hai veces que é a Rúa Hospital, Arcos Moldes, e outra que falla bastante é o Pazo á altura da Carballeira. Non hai máis. Sí, un segundo que teño que recabar todo o que non puiden dicir antes. Brevemente falo desas cuestións que non puiden falar antes, despois continúa como compañeiro Julio co resto de rojos. Entón, o que se propoñía como declaración do Río Té como espazo natural de interés local, por tanto, pasa a ser rojo. A exposición de motivos xa fixen no pleno pasado, remito a ela, ademais, hoxe por darlle un certo simbolismo á cuestión, hoxe mesmo li a prensa antes de empezar o pleno e o Parlamento Europeo ven de sacar unha declaración na que por primeira vez se recolle a emerxencia climática a nivel planetario, por tanto, aí estamos, non? Entón, o rojo sería o de crear esa comisión para proceder a redactar os documentos necesarios, recabar tamén os permisos dos propietarios e proceder, por tanto, a solicitar a administración competente a declaración do Río Té como espazo natural de interese local. A outra moción que tiñamos era sobre a adecuación integral da pista Outeiro-Campelo. Casi procede a reconvertila en dous rojos, porque parte da exposición de motivos era referente a que o pasado 11 de novembro empezou o prazo para propoñer proxectos para o Plan de Obras e Servicios da Deputación da Coruña do ano 2020. Un prazo que remata o próximo día 19. Polo de agora non tuvemos notificación de ningún tipo de convocatoria para falar sobre estes proxectos, e tendo en conta o que pasou os anos anteriores, entendo que esa convocatoria chegará nos últimos días do prazo. Entendo que cunha vontade de ter a excusa de que os proxectos que presenta a oposición non dá tempo a realizar os proxectos necesarios e demais, entón que non se poden presentar. E ademais, cando isto se fixo así, nós votamos en contra non dos proxectos que presentaba o Goberno, senón desta maneira de actuar, cousa que repetidamente lle deron a volta para insistir en que estábamos en contra de determinados investimentos. Sería unha sorpresa que hoxe non o fixera tamén e non remitira de novo esa cuestión. Entón, por un lado, un rojo sería convocar dunha vez por todas as comisións para poder presentar proxectos, e aproveito xa, e o outro rojo sería adicar parte deses fondos a adecuar esta pista que une os núcleos de Outeiro e de Campelo, ambos na parroquia do Araño. Sabemos, así estaba recollido na moción, que se están facendo actuacións xa dende un tempo, pero pensamos que son insuficientes dada a situación do vial e dada a longitude do mesmo. Actuacións pequenas estaríamos falando dunha duración tremendamente longa, e dispoñendo dun investimento maior, pois poderíamos, ou dun orzamento maior, poderíamos facer investimentos en 2 anos vista, que coido que sería o máis acaído. Entón, eses dous rojos, e se lles parece, non era
ao obxectivo da proposta que se facía dentro da Comunidade de Montes do Araño, porque pretendíase que fora dentro da comunidade, pero recollo esa proposta como membro da Xunta da comunidade, entón rogo que se proceda a solicitar a declaración da aldea modelo no núcleo rural do Concello de Rianxo. E pasa a Julio a expoñer o resto de rogos de preguntas. Buenas. Rogamos que no Cabo da Vila hai unhas obras aí no firme que xa levan máis dun mes, están valladas, pois rogamos que se arranxe eso canto antes. No chan, no firme. Está de feito hai unhas obras, non sei se ha quedado unha rotura ou algo así, de tubería, e xa levan, nos trasladan que levan máis dun mes. Tamén rogamos que, referente aí ao pabellón municipal, pois trasládanos que, normalmente cando van a xente, os rapaces daqui, sí que cumplen as normas do tema de calzado, pero cando veñen equipos de fora, ao parecer non se lle exixe o mismo. Tamén temos aí, rogamos aí, porque temos aí un problema con esta calle, porque esta calle xa no verán é a calle que vai dende o Xogo dos Bolos hasta Tanxil. Temos o problema no verán que a cantidad de xente que hai non hai acera no verán, pero ahora no inverno, debido a que non se limpan ou aí non está limpa a cuneta, ao parecer é moi complicado poder andar por aí. Rogaríamos, xa fixemos o rogo o mes pasado, no último pleno, o tema da limpeza das vías, ao parecer sigue no mismo. E pasaría ás preguntas. Referente á escola infantil de Quintáns, nos fixeron chegar os pais que tiñan unha demanda sobre un parque dos rapaces. Ao parecer, isto xa ven de setembro de 2018, xa se lle comunicou que se iba a facer, que estaba previsto comenzar as obras en xaneiro do 2019. Nos comentan que en cuestión de un mes falaron ca tenente de alcalde e lle dixo que eso que estaba listo, pero que non sabía por qué, pero estaba parado. Entonces, a pregunta vai dirixida ao alcalde se el sabe o por qué está parado, no caso de que este parado, claro. Despois, nunha última reunión que tuvemos, creo que non era comisión, creo que foi así unha reunión, co tema do pexón, nos trasladaron que en breves nos xuntaríamos polo tema das alegacións, de miralas e poder darlle un impulso para eso. A pregunta é cando se vai facer, porque desto estamos falando, cuestión de habrá 2 meses. Para cando? Teño outra pregunta, porque vimos nos decretos de outubro, a interventora fai un informe donde advirte ao Concello do incumprimento dos límites de contratación dos conxerxes do Liceo. Ao parecer, o contrato debía de haber terminado ou terminou o 24 de outubro e lle prorrogan outros 6 meses. Non sei se o por que se prorrogan ou se por que non se tira. Hai unha lista de contratación onde se podría tirar de máis xente. Despois tamén temos aí, recentemente xubilouse o xefe da Policía Local, co cal, se non contamos mal, creo que xa hai 3 plazas menos de Policía Local. Entonces, o ideal sería, entendo que nos próximos orzamentos sacarán algunha convocatoria de algunha policía local. E, hilando con isto da policía local, recentemente tamén temos a plaza do conserxe do Castelao, que tamén se jubilou. Despois, tamén temos, ainda que, claro, ahora no mes de vimos de aprobar uns, pero, claro, o tema sería os orzamentos do 20.
É dicir, teríamos que estar falando deles ou polo menos poñerlle unha fecha para o seu inicio. Para cando será o inicio dos orzamentos? E tamén o porqué, bueno, eu estuve neste día aí no Pazo de Rianxiño, a compra buenísima, pero sí que vemos que hai un deterioro bastante evidente porque solo se fai un traballo de limpeza, de cortar erva, cando hai algo, cando vai haber algo nos días posteriores. O ideal sería que houbera un traballo de mantemento a nivel por dentro, senón cando lle queiramos botar man, vai haber que invertir bastante máis. Entón, por que non se den uns traballos de mantemento do Pazo de Rianxiño? E, bueno, teño algunha máis, pero, bueno, deixarei para o próximo pleno. Moitas gracias. El Partido Popular traemos o robo, como decía en perfil de Rianxo, que son dos persoas enfermas no seu domicilio con problemas de discapacidade que non haya máis según pasa o tempo, que solicitou licenza de obra para un ascensor dentro da súa propiedade. Solicitou aquí no Concello con permiso favorable da Diputación, porque básicamente estaba afectada, se utilizaba o enfermero. Sí, vale, pois nada, eles nos aportaban o documento dos povos, nos aportaban a cronoloxía completa e tamén solicitaba asistencia xurídica ao Comité Técnico de Accesibilidade. Non choca que non a poidan conceder porque, a ver, hai unha lei que é 15/95 que lógicamente está para a eliminación de barreras arquitectónicas para persoas con discapacidade. É unha lei estatal. De feito, esta lei foi aprobada no seu momento por Felipe González e ten un dereito reconocido polo Estado. Entón, non entendemos por que non se lle concede. Non é que se xenere un incremento do que gana ser o inmoble de entenderes, pero encontrase con esa situación. Eles falaron na Diputación, e vos digo que nos dixeron a nos dixo que na Diputación e dixeron que lógicamente que tenían que resolver que era o Concello e que o Concello non lle resolvía, incluso desde o Concello se lle remiteu á Diputación novamente para que se pronunciara sobre ello. Eles a nos o que nos comentaron en todo momento porque tiñan información favorable sobre eu aquí. Sí, despois teño outro que di todos. Sí, todos, claro. Despois queremos falar sobre este documento, sobre o documento 10, vale, nos que estivemos vendo varias cousas. O compañeiro Julio Xulián fixeron referencia tamén a unha cuestión que nós tamén vimos, que foi a da prova por 6 meses dos conserxes do Liceo, non? A Secretaría informa que se han superado os prazos máximos permitidos por a lei para contratar eventuais. Lógicamente fai referencia ao artigo 216 do texto refundido da Lei de Facendas Locales. Estivamos mirando ben en detalle e a Secretaría dice que no informe que é desfavorable incumple, copio o informe, leo literalmente que o informe é desfavorable con carácter suspensivo por, ou ben, superarse o prazo máximo de 6 meses ou un período de 12 meses previsto no convenio colectivo para os contratos eventuais da provisión da produción e o segundo porque se prevese a prórroga para funcións de naturaleza de carácter estructural. Nos, os populares, creemos que está incumplindo o apartado C do artigo 1300 que sí que se superan os 12 meses indicados no convenio colectivo para este tipo de contratos. Non é unha necesidade tampouco por circunstancias da producción. Entonces, o que queríamos era que de alguna maneira nos explicaran o porqué. Vale. Outra cuestión que tamén queríamos comentar é que vimos que hai uns pagos con reparo de intervención por importe de 103.000 euros. 103.000
vendo que a secretaria, incluso a propia secretaria con reparo, nos gustaría saber por qué. Outra cuestión que queremos comentar tamén aportan de que existe un vehículo para labores de protección ambiental e de espacios naturales. Ese vehículo está se utilizando para ese fin, ou está desarrollando outro tipo de actividades dentro do Concello que non sean destinadas para o que foi concebido. Xa enlazando con eso, no ano 2017, se mal non recordamos, un dos vehículos de protección civil sufriu un siniestro, non se fixera a reposición del, nin saben nada del. Entonces queríamos, de alguna forma, se non é agora, ou máis adiante cando puedan, se nos podían decir en que quedou eso, porque, lógicamente, o vehículo estaba asegurado, tivo que haber unha compensación económica polo vehículo, nin a xente de protección civil sabe nada del, nin temos constancia de nada. E despois, para terminar xa, na página 6, na página 69, na página 80, hai facturas de electricidade. De feito, un dos puntos, que é o punto 4, o de conclusións, que fala de facturas con informe favorable, referencia al reparto extensible. A redacción nos non acabamos de entender, porque a redacción dice: para as seguintes prestacións se emitiron os informes de fiscalización de reparo, con carácter extensivo, en tanto non se modifiquen as circunstancias que os motivaron, por lo que remito as condicións dos ditos informes sen emitir un novo reparo. Con que ten informe favorable e logo di que se remite os reparos anteriores e que non emiten un novo reparo. Ao final non deixa claro se ten ou non ten reparo. Esas serían as cuestións. Entendo que o reparo debería ser no propio informe que o fixera, ou estou entendendo de que o reparo vai existir mentras non cambien as circunstancias que dan lugar ao reparo. Iso é o que me parece entender. En todo caso, no que ten que ver co reparos en xeral, esta alcaldía ten unha medida, e é que mentres non se saquen a contratación algunhas destas, a luz ou o alumado público, non vai pagar ou non vai apagar as farolas. É dicir, as farolas van seguir funcionando, os servicios públicos van seguir impartindo ou tomando conta deles, en que haxa un reparo que diga que o procedimento de contratación hai que cambiarlo. É dicir, iso tiña absoluta certeza de que porque non se pode pagar unha factura de alumado público porque teña un reparo, a orde nunca vai ser a pagar a farola. A orde nunca vai ser a pagar a farola. Ou deixar de ter tal gasto porque nos parece básico que siga habendo luz. Entón, se se pretende que porque haxe un reparo de intervención ou de quen sexa tome unha decisión de apagar servizos, nada. Intentaremos solucionar as circunstancias que dean lugar ao reparo. Enlazo co anterior, cando se falaba dese informe, ese informe precisamente intentaba dar e intenta ser un auxiliar para tomar a decisión, por eso se encargou o informe. Un informe para poder sacar a licitación a factura de alumado, de mantemento do alumado público. Por eso está esa factura aí, co seu importe, porque efectivamente houve un análise de todas as circunstancias, houve un cambio tamén legal da lei de contratos que deu lugar a que o que se fixera non sirve, pero se emitiu esa factura para apoiar ao Concello e apoiar os servizos en sacar un novo contrato de suministro, de alumado, etc., que permita eliminar os reparos. Pero que mentres esa circunstancia siga, a decisión vai seguir sendo de pagar aunque haxa reparo. Non hai ningunha vontade do equipo de goberno de ralentizar, de dilatar no tempo a contratación cando sexa legal. Hai un problema de, seguramente, capacidade de traballo, non é ese tema, de capacidade de ir sacando con axilidade cousas, porque hai moitísimo traballo e os recursos administrativos son menos dos que parecería, non? Pero que mentres esa circunstancia non vamos deixar
de ter o servizo. É dicir, que sería o que daría lugar, pois, ora, pagade e tal. Non o vamos facer, porque nos parece que non debe ser esa cousa e que no momento que sexa oportuno poidamos, iso sí, sacar o concurso correspondente polos anos máximos que permitan ter uns anos de certa tranquilidade e que nos evitemos os reparos por parte dos servizos de intervención. En canto a prórroga dos 6 meses dos conserxes, o segundo teño entendido, o prazo máximo da contratación son 12. Iso hai en varias bolsas onde son 12 meses. Non sei se esa circunstancia preferiría pronunciarme iso. En todo caso, unha vez esgotado o prazo máximo, esas persoas, como pasa coa xente da limpeza, como pasa con outro tipo de ofertas temporais, pasados os 12 meses, esa xente deixa paso a outro grupo de persoas dentro da lista. Pero mesmo, o que tampouco vou facer é, para min, un servizo básico como é un centro social, que tamén, porque teñamos un erro e non teñamos ou se esgote a lista ou efectivamente falte, deixar sin abrir. Porque para min é máis importante o servizo á cidadanía que algún tipo destas circunstancias. En todo caso, buscarei a información, pero xa digo, aí o ánimo está en que ningún servizo municipal quede sin atender por ningunha circunstancia. E ir resolvendo as circunstancias que xeneran reparos que veñen. Co tema do ascensor, quería matizar que, segundo teño entendido, tería que ler en profundidade a declaración da Diputación. A declaración da Diputación non di dean vostedes licenza para facer ese ascensor. Se o dixera, estaría facéndose. Porque basearíamos no informe da Diputación para tirar para adiante. Hai outro tipo de circunstancias. É dicir, hai posibilidade de facer a obra no interior da vivenda? Esa é unha resposta que hai que facer. Porque ás veces tamén se intenta ver, bueno, pois o Concello sempre que pode monta ascensor fora. Cando monta ascensor fora é para servizos públicos. É para que se poida acceder ao xulgado. Todas as persoas. No liceo, para que se poida ir á primeira planta e enganchar coa máquina. É dicir, non son convenencias particulares. Son para servizos públicos. Son para ascensores abertos á cidadanía. Esa é un pouco a vontade que hai. Para favorecer que obras privadas puderan facerse, cambiamos hai cousa 2-3 anos a ordenanza para permitir que se puderan facer obras privadas ocupando espazos públicos. Hai unha ordenanza que o permite, pero claro, é unha ordenanza que di primeiro esgótese a posibilidade privada de facelo. Non coma terreo público cando se pode facer dentro. Por centro, se se pudera facer dentro, igual algunha das obras que mencionei do liceo ou das vivendas dos mestres, ou, que por certo, aprobado pola Xunta, ou as propias rampas do xulgado, teríase feito dentro. Pero están, en moitos casos, quen impide facer iso é a propia, non sei como chaman agora, o tema técnico, é a propia placa da base do edificio que impide que poidamos, porque ou lle furamos a placa ou non se pode facer. E esa é unha circunstancia que obra en varios das actuacións que fixemos. Por iso digo que cando se pode facer no privado, hai que facelo no privado. E no interior, evidentemente. Aquí concurren, e eu non quero ir máis adiante, se quere algún tipo de explicación privada doullo, porque sería de alguna maneira entrar a valorar unhas circunstancias ou unha resposta a unha petición privada que non creo que sexa obxecto de debate aquí, nin debería. E hai algunhas circunstancias que me gustaría que as podo compartir no privado e no particular con vostedes sin ningún tipo de problemas. Non, se me permite, o particular estaría encantado de falar con vostedes. Non, pero comigo é que xa falou, e falou cos servizos da arquitectura do Concello, que son que no final poñemos trabas, e que si de verdade que non hai ningún problema, e oxalá pudéramos resolver, pero concorren unhas circunstancias que me gustaría non que a soubera el, que a sabe, sino que a soubera usted, pero prefiro, claro, non falar e airear unha situación particular
ou dou esa explicación de que pensan os servizos urbanísticos do Concello e da situación na que está, para que compartamos un pouco esa valoración, que non teño ningún problema. Tomo nota do Pazo de Rianxiño, creo que estaban precisamente tamén estes días, a idea é manter unha limpeza exterior máis ou menos estable. Tamén teño que dicir unha cousa que tamén se está falando en conversas coa Asociación Agadea de Alzheimer para comenzar a prestar algún tipo de servizo no Pazo de Rianxiño nun prazo inmediato, tras a asinatura dun contrato de atención ás persoas con demencia e as persoas con Alzheimer, que é unha das partes que tamén en principio se pensaba un convenio semellante ao que hai en Boiro ou semellante ao que hai en Ribeira, en Custe e tal, non? A través dun convenio con eles e que empece a funcionar o Pazo de Rianxiño antes de que oxalá a Xunta, despois de ver a nosa declaración, se anime a collelo, pero senón vai empezar a traballarse ali e ter xa algún servizo ligado á atención a persoas con demencia e Alzheimer. Entón esperemos que funcione iso. De Policía Local, usted sabe que ademais estamos adheridos a un convenio coa Escola Galega da Administración Pública e a Xunta de Galicia para que se cubran as prazas. Creo que algunha está a piques de cubrirse, unha de Policía, está no concurso que está funcionando e iremos facendo o restante. Evidentemente, para cubrir a praza de xefe de Policía será a través de promoción interna e dun concurso interno, non? Pero se irán cubrindo as prazas existentes a través dese mecanismo que para min pareceme tamén importante, non? Sería repetirlle outra vez o dos decretos que me falaba antes do límite da contratación. Teño que mirar o caso concreto, pero xa digo, a vontade é sempre intentar manter os recursos, os servizos. Hai unha medida que é que a xente que se contrata chegue aos 12 meses por razóns de que poida disfrutar dun desemprego e a partir de aí se elimine non físicamente, sino da lista e pase a formar parte dun novo proceso. Estou pendente, cando falamos do PEXON, do informe que se vai realizar por parte dos servizos xurídicos e administrativos do Concello. Esperamos telo máis axiña posible, é o que está, de alguma maneira, ralentizando o acceso ás alegacións. Tan pronto estea ese informe xurídico, teña por seguro que procederemos á apertura das alegacións e ao seu debate. Se está ralentizando por razóns laborais. Parque de Quintáns forma parte dun plan do POS, concurre unha circunstancia bastante excepcional con eles, non é só de Quintáns, é Quintáns, Buía, Brión e a Torre, que ten unha dotación moi importante de parte municipal. Ten aproximadamente uns 65.000 euros, se non me engano, de aportación municipal, que é o que está retrasando ese e outro proxecto, como é o do Arquivo Municipal. Os dous están retrasados porque tiñan unha importante achega do Concello que, por determinadas situacións, non se pode acometer. Entre aconteceron varias inversións que teñen que ver con escola-taller, con determinados equipamentos que pasaron por diante do proxecto de parques e do proxecto do arquivo. A intención é retomalo agora cara a principios de ano, buscar unha saída para que estes proxectos que, insisto, se quedaron fora foi porque eran os que máis parte tiñan, privilexiouse seguramente a que foran algúns proxectos de saneamento, como é o de Foxacos, ou como é o de Lustres, ou como foi algunha das outras actuacións, pasaron por diante dos parques infantís. Pero tamén a razón foi a importante achega municipal que tiñan, que se fixou costa arriba en determinado momento. Tomo nota do da Cabo da Vila, nas vías. Tamén lle teño que indicar que se están facendo neste momento importantes traballos en varias cunetas que se continúan prolongando.
están salindo neste momento, creo que fixeron por parte de Taragoña, que incluiu o desbroce, o segundo desbroce do ano da parroquia, trasladaronse agora para Asados, donde están facendo o propio, mas xa teñen avanzado cunetas da zona de Somoza, que tamén a retiraron o material que estaba nelas, e van continuar co desbroce de Asados, o segundo do ano, para continuar a parroquia do Araño. Creo que tocará tan pronto saian de Asados e ao final completar o ciclo no resto de parroquias que reste, para garantir un pouco que falaron no seu momento de sin usar glifosato, sí que proceder a limpeza, pero sí que están facendo. Que pasa? Que efectivamente todas de vez non van e se está aproveitando o traballo de desbroce para realizar actuacións importantes de limpeza de cunetas. As últimas, se o pode comprobar nestes días, están na zona de Taragoña, Paradela, fixos en Araño Somoza, fixos algunha actuación tamén no Araño na zona da Capela e da zona dos Calotes, e así algunhas outras actuacións de limpeza e tal. En algún momento chegarán a todas, porque moitas veces están aproveitando que está ali a brigada de desbroces para facer un pouco o traballo completo. Entón se están realizando. Esperemos que vayan chegando un pouquichiño a todos. Tomo nota do alumado, hai unhas 5.000 farolas, moitas delas xa sabe que estamos en pleno concurso para a reforma da rede de alumado público, e moitas van ser novas, algunha das que menciona, por exemplo, Fachán e terán farolas novas e cadros novos, e cando remate este concurso, que por certo estamos un pouco xa na última fase coa apertura da proposta económica, e non vai tardar moito en saberse que empresa vai ser a que realice os traballos. E, bueno, se queda algunha, intentarei contestar para o próximo pleno. Eu creo que, falaba antes, sí, tamén o quería mencionar, o tema do vehículo de protección civil. Hai un vehículo novo para medio ambiente, pero, efectivamente, se está usando para temas de medio ambiente, ás veces se usa para temas das seleccións, ás veces se usa como servizo ao Concello, porque para eso tamén son todos os vehículos municipais, non hai certa especialización, aínda que, efectivamente, todo o que temos é para todos. Non así co de protección civil, que, efectivamente, conseguiuse en determinado momento un certo nivel a nivel de vehículos. Lembremos tamén que puxemos un local a disposición da protección civil tamén importante, renovado, e fomos adquirindo pouco a pouco determinados vehículos para a protección civil da man da Xunta, que foi ofrecendo determinados materiais, e un dos últimos vehículos foi precisamente un Navara, que está funcionando afortunadamente, e con determinado equipamento. A instancia de protección civil, o do sinistro, precisamente chama sinistro porque quedou sinistrado, non ten reparación. Se me pregunta se os de protección civil non poderían usar de cando en vez ou acceder ao vehículo do Concello de Medio Ambiente, a resposta é que sí, non hai ningún problema. Non pasa ao revés, é dicir, os vehículos de protección civil non están de un tempo a esta parte sendo usados, aínda que había necesidades, non os usan, solo os de protección civil. Aunque estuveran todo parado as semanas enteiras, afortunadamente sería indicio de que non hai incidentes, pero non se está usando ou mal usando os vehículos de protección civil. O que deu a Xunta non os utiliza o Concello. Entón, en algún momento sí que intentaremos que, en algunha destas axudas que se fan, poidamos incluir un vehículo novo para o Servicio de Protección Civil, pero con ese carácter, que os vehículos de protección civil moitas veces teñen carácter exclusivo para a protección civil, e cando había dificultades para acceder a vehículos ou usar vehículos, nos tuvemos un parque móvil moi fastidiado no Concello hasta hai, pois igual, 3 anos, non? Parque móvil caduco, con un Land Rover de casi 20 anos, con un Nissan de outro tanto de idade, con unha furgoneta, foise pouco a pouco intentando que houbera vehículos a disposición. O último deles foi, con esa subvención, o de medio ambiente, que, pois, en algún momento vai tapar algún descosido de algunha outra área ou de algún outro servizo. Pero a idea é resolver tamén o problema de protección civil. Intentaremoslo canto antes sustituir, pero ninguén nos pagaba nada por el, e o que pagaba non daba para comprar un vehículo novo, como era esa nosa intención. Entón, irémoslo intentando e oxalá poidamos, pois, que dispoñen o seu vehículo, que son conscientes desa necesidade tamén deles. Por parte do público, brevemente, rogo... Tengo que decir a miña indignación, porque non me parece excesivo a compra do paso de Reganxí,
É unha necesidade. E votamos en falta, se a Xunta non apoia nos presupuestos meter xa que non hai, nos dá igual que sea de tipo privado, con tal de que coste pouco e dé o bom servicio, estamos dispostos a todo, xa que o Concello tamén externaliza servicios para outras cousas. Desde logo, me parece indignante que a estas alturas, porque teñamos un proxecto caro de rehabilitación, non se opte por ter outro e se este encima da mesa. Eu creo que en eso hai que facer un esforzo por parte dos resultados, facer o que queirades, pero é importante facer un presupuesto pormenorizado de como ten que funcionar eso. Eu que veixo a improvisación pura e dura. Nós, de todas maneiras, estamos dispostos a ir outra vez a Xunta, pero tamén estamos dispostos a poñernos aquí diante e empezar a reclamar que se poña en funcionamento. Sabemos que é difícil, non é fácil, pero tamén nos foi difícil a nós estar sacrificando todo ese tempo e outros xa se quedaron no camiño, non o puderon disfrutar. Sabemos ademais que vai a tardar, por eso entendemos que o primeiro que hai que facer é non un borrador, un proxecto. Que borrador? Fai falta un proxecto. E se o de rehabilitación é caro, porque o arquitecto o puxo caro, pois hai que buscar outro arquitecto, porque ademais ese proxecto que fai este arquitecto contratado por fora costa, non sale gratis. Entonces, xa que falades de incentivar o traballo para que entren máis arquitectos a hora de facer os proxectos. Non entendemos como un concello que ten funcionarios que teñen que funcionar non teñan feito o proxecto para o centro de día. Tense que facer, e nós estuvemos moito tempo aí encerrados, e non pode ser que por unha eiva administrativa, porque, ao fin e ao cabo, eu cando presentei no seu día proxectos ao Concello, por exemplo, para facer un refugio de animales, presentei 78 páxinas pormenorizadas, desde lá a la C. O Concello, que ten personal que se dedica a eso, que o faga. Se a arquitecta que tedes todavía non está del todo contratada ou que sexa, pois é eso. Entonces, que sepades que estamos ansiosos e estamos cansados, porque a resultante non foi deixar o encerro, a resultante foi ter aberto un centro de día. Hai moita xente que o necesita. Morreron os compañeros sin utilizado, eso non pode ser. Son 2.400 metros de superficie construída, é unha hectárea. Temos que ir avaliando porque é un robo. Vale, bueno, outro robo. Gustaríanos, outro robo sería que, bueno, que cando quitedes plazas para a contratación de conserxes ou que sea, pois que a hora de que se apunte, que vai todo o mundo, pois a hora de que se faga a convocatoria por examen se entere todo o mundo. Foi pública, con anuncio de prensa, e nos cabreiros e en internet. Pois hai moitísima xente de Rianxo que non se entera. Entonces, algo falla. E despois, a miña idea de que non se saca. Eu son a abuela dunha nena que ten problemas co PAF September e ahora mismo ten unha agravación da súa enfermedade, xa pasa a ser non leve, senón grave, e desde logo marcharse de Rianxo porque realmente non se toman as medidas que se teñen que tomar, tamén teñen a súa eiva administrativa, hai que mover todos os paus que fagan falta para evitar eso. O sea, está aí ese PAF que non solamente produce ruido, sino tamén sabedes perfectamente que se trapichea en ese PAF. Entonces, bueno, é notorio. Bueno, con relación ao traballo, falades de Loa, eu no camping de Rianxo todavía non vin que chegara nin o alcantarillado que se mandara a todo por ali desbrozar, non se lle manda aos que teñen silvas desbrozar, a playa do Porrón está chea de silvas, o sea, o carácter turístico que pode ter o Concello se ve mermado, porque non se coida a costa. Sobre todo, ahora mismo no camping non entran os autobuses porque está caendo abaixo a carretera. Despois, por último, eu traballo en Santiago, teño moita xente que moitas veces intenta conectar co Concello, é moi difícil poder falar co Concello, non sei por qué. Estamos collendo o autobús aparcando en unha alameira que está ali no río Ter, que eso
bueno, se repararía pois con unha grava que se botara por aí. E por último, sorpréndeme que Viacua siga con un contrato pois máis que vencido e que de repente algún veciño lle propoña pois facer as obras de tipo privado. Non o entendo, porque a nós non o propuxeron. Decídenos por qué. Pois os datos os sabemos todos os de Rianxo, que cando estás, se non podes meter o alcantarillado, veñen ali e te ofrecen meterxoles privadamente, co cual choca co pliego de condicións perfectamente. Aí problematizar de 100 metros, a obrigación dos vecinos sería de 100 metros, está na propia lei, na lei da Real, que realmente fala de 50 metros. Se hai unha regla a 50 metros, no caso da ordenanza de Rianxo e de outros concellos, é 100 metros, de 100 metros a rede xeral é obrigación do vecino. É máis, o Concello debería obrigar a todos os vecinos que estean nese radio a facerlo. Dirá pouco que está dicindo, efectivamente, se estás nesa distancia, pois a obra... Sí, pero eu non teño por que contratar a empresa que está contratada por o Concello, que ademais é ilegal. Bueno, pois, entonces... Pero non é ilegal, porque non é empresa aquí a que queire. Pero a Viacua non... A Viacua é unha empresa máis. Que non lo debes, pois estupendo, pero sí, unhas certas eles teñen que supervisar, o enganche a rede xeral se paga coa súa supervisión. Non teñen por que facer obra, o pode facer con que encontres tú. Non podes facer tampouco ten unha obra que sexa, de alguma maneira, un tubo menor que se pide nas condicións técnicas, que iso pasa, ou metendo tamén os pluviais da casa nesa rede, que tamén pasa. Estamos falando dun negocio, do único camping que ten Rianxo, hombre. Que se está morrendo a historiaría. A de Loa non vale a pena presentarle ningún proxecto, é que hai que pisar as obras que teñan un presupuesto, por favor. A ver, pida abaixo, non sei se ten o presupuesto exposto, non? Pois hai que mirarlo, porque tamén nos gusta enterarnos a transparencia. Mira, a transparencia, se queres mirarlo, todos os contratos do Concello están no perfil do contratante que se coloca da propia rede. E podes facer seguimento de toda a sesión que se fai, porque están aí, incluso en tempo real, podes estar hasta conectado mirando. Perfil do contratante, o Concello de Rianxo, ves as que están, como están, e por tanto foron adxudicadas. Todas están expostos por internet, todos. Terá que estar... Non está abaixo, está obligado, pero